que ten nos seus asuntos da convocatoria, primeiro, a aprobación da acta da sesión anterior, procede acta do 5 de outubro de 2020. Non sei se algún dos presentes ten algún comentario que facer, se non procedemos á súa votación. Ben, votamos, pois, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Despois, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria e, asimismo, dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación desde a última sesión plenaria, decretos e acordos dos cales teñen vostedes copia na propia convocatoria do Pleno. E pasamos, polo tanto, ao punto número 1 da parte resolutiva, expediente 21-31/2020, festivos locais 2021. Señor secretario. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do ditame realizado na Comisión Informativa Xeral o día 20 de outubro de 2020, proposta de ditame para a fixación das festas de carácter local no ano 2021. A finalidade de determinar as festas de carácter local para o ano 2021 en cumprimento do disposto no artigo 37.2 do Real Decreto Legislativo 2/2015 de 23 de outubro e o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e dos artigos 45 e 46 do Real Decreto 2001-1973 do 28 de xuño. Proponse o seguinte acordo. Primeiro, fixar no calendario de festivos locais 2021 os seguintes días: o día 16 de xullo de 2021, Festividade do Carme; día 11 de novembro de 2021, San Martiño. Segundo, remitirlle esta proposta a Xefatura Territorial de Pontevedra, Servicio de Emprego e Economía Social. Logo de someterse a proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, esta ditaminou-na favorablemente por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moi ben, gracias. Pois, como saben, dentro desta proposta ven festivos locais 2021, 16 de xullo, Festa do Carmen, 11 de novembro, San Martiño. Alguna intervención, señor Otero? Boas tardes. Nada, simplemente que votaremos a favor, pero seguimos reclamando que para establecer estes festivos, que non deixen de ser festivos laborais, que se fale coas comités de empresa, cos centros educativos, para escoller os mellores días e non haber esas polémicas que ten habido outros anos para esas decisións. Nada máis. Moi ben, gracias. Alguna intervención máis? Señor Outeiro. Sí, nos, por a nosa parte, gostaríamos saber por que o Goberno elixeu esas datas, contradecíndose a sí mismo porque sempre apostou por poñer un día laico, non falaba dos laicos e dos non laicos ou dos religiosos, e, ademais, como ben recorda o compañeiro de Esquerda Unida, a cantinela de todos os anos. Os festivos locais non deixan de ser pois datas que afectan casi exclusivamente pois o mundo laboral e educativo, posto que pois parte da sociedade, pois como son os xubilados ou etcétera, pois que non, pois que están xa fixeron un traballo durante toda a súa vida e non teñen que traballar, pois non lle afecta tanto. Por lo tanto, xa que afecta decididamente ao mundo laboral e educativo, onde están esas consultas cos sindicatos, cos comités de empresas, coas AMPAs, onde se consultou eso e donde houve ese diálogo para concertar eso. Supoño que ningún, porque ni siquiera tampouco houve coa oposición. Por lo tanto, aquí o goberno acostumbrado xa a pasar o rodillo, pois nos ven xa co plato cociñado e queríamos saber por que elixeron eses ingredientes, contradicíndose a sí mesmos ca carea do tema dos días laicos e non laicos. Moitas gracias. Gracias, señora Castro. Sí, boas tardes a todos. Pola nosa banda decir que imos apoiar esta proposta. Tamén, si ben é certo que votamos en falta que este tipo de cousas se
non se nos veñan xa impostas e polo menos se tome acordo co resto dos grupos da oposición, que tamén estamos para dar a nosa opinión ao respecto. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Non hai ninguna explicación, son os mesmos que este ano 2019. De cara ao 2022 xa veremos o que está pasando, xa veremos en que realidade vivimos e xa veremos que festivos se propoñen. O goberno fai unha proposta, por suposto calquer partido da oposición, como se ten feito en outras ocasións, pode facer calquera outra proposta e a partir de aí se pode debatir. Así se ten feito anteriormente. Que pasa? Antes non había maiorías, era aina. É a diferencia, pero eu me acordo que antes prácticamente cada grupo político facía unha proposta de festivos locais, pois nada impide que así o fagan. Claro que sí, a nosa intención era valorar o mércores de Cinza, pero este ano está claro que non vai haber entroido, non? Por lo tanto, o entroido que poda haber, temos un estado de alarma, se non recordo mal, hasta o 9 de maio, por lo tanto tamén temos que ser consecuentes e adaptarnos á situación. Vamos a ver como vai evolucionando todo isto e para o 2022 xa falaremos. Estos son para o 2021, xa falaremos o 2022 que proposta facemos. Ben, polo tanto procedemos á votación da proposta de festivos locais. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ahora ao punto número 2, expediente 2092/2020, Orzamento Xeral 2020. Ten a palabra o señor secretario. Sí, moitas gracias. Dase conta do ditame da Comisión Especial de Contas desenvolvida o 20 de outubro de 2020, no que se adoptou o seguinte acordo. Dada conta da proposta da Alcaldía para o Orzamento Xeral 2020, a parte dispositiva é a seguinte. Primeiro, aprobar o orzamento xeral para o exercicio 2020 na contía de 10.363.524.000 euros no estado de ingresos e 10.361.741,70 euros no estado de gastos, co seguinte detalle. O detalle remítome á proposta que está aquí desglosado por capítulos. Apartado segundo, aprobar o anexo de persoal, as bases de execución para o exercicio 2020 e anexo de investimentos. Terceiro, que se expoña ao público polo prazo de 15 días a efectos de reclamacións conforme o preceptuado no artigo 112, apartado terceiro, da Lei 7 de 1975 de 2 de abril e disposicións concordantes. Cuarto, no suposto de non presentarse reclamacións contra o mesmo, considerarase definitivamente aprobado, debéndose de cumprir o trámite da súa publicación resumida por capítulos no Boletín Oficial da Provincia, no tabuleiro de anuncios deste Concello, xunto co anexo de persoal. Logo de someter a citada proposta a consideración da Comisión Especial de Contas, esta ditamirouna favorablemente por 3 votos a favor dos concelleiros presentes do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois como ven, saben, traemos hoxe o orzamento de 2020, un orzamento que ten unha proposta de ingresos de 10.363.524 euros e outra proposta de gastos de 10.361.741,70 euros. O máis destacable entendemos desde o Goberno que, primeiro, uns orzamentos que se moven no nivel de outros exercicios pasados, concretamente o ano 2019, sendo este ano un ano bastante excepcional en moitas cuestións e razóns. Polo tanto, pola parte dos ingresos apenas temos variacións respecto ao ano pasado. Posiblemente a principal variación é que non se contemplan os ingresos previstos da Festa do Marisco porque non houve Festa do Marisco. Respecto aos gastos, a grosso modo, si aquí hai algunhas cuestións que son moi relevantes. A primeira delas, desde o mes de xullo deste ano, temos recollido a xestión municipal da EDAR, o que supón que desde o mes de xullo temos que acometer os custos que nos leva a xestión de EDAR, pero que ademais temos que recoller todos os gastos que nos ten pasado Aguas de Galicia. Como ben saben, estamos en contencioso con eles pola xestión que Aguas de Galicia fixo desde xullo ano 2019 ata xulio 2020. Eso suma en números redondos 500.000 euros. 500.000
500.000 euros que temos que recoller en este orzamento para darlle soporte económico a ese gasto. Ademais, temos que cumplir con dúas sentenzas xudiciales totalmente firmes e que nas últimas semanas nos están, a través de diferentes resolucións, obrigando a dotar económicamente crédito para acometer dúas demolicións que, como digo, veñen como resolucións xudiciais e que as dúas conxuntamente suman, tamén falo en números redondos, 100.000 euros. É dicir, dúas cuestións que non estaban previstas, non estaban contempladas no orzamento de 2019 e que desde logo tuvemos que incorporar este orzamento 2020, o que supón intentar encaixar solamente en esas dúas áreas, en esas dúas partidas, encaixar 600.000 euros que desde logo en anos anteriores non tiñamos. Iso provoca unha serie de reaxustes nas partidas das diferentes áreas que levan os diferentes compañeiros e compañeiras de goberno, os cales quero agradecer a súa xenerosidade, porque se non fora así non seríamos capaces de cadrar os números. E como ben saben, por suposto, dentro da partida de gastos había unha previsión que era que se compensaba cos ingresos Festa do Marisco, que tampouco aparece. Temos subido tamén como algo destacable as áreas de asuntos sociales e de promoción económica, porque entendemos que, dada a pandemia COVID-19, son dúas áreas que van a necesitar de máis recursos económicos. Certo é que o Concello todo este ano 2020, xa estamos finalizando outubro, polo tanto está consumido casi o 90% do ano, o Concello do Grove sigue traballando, sigue xestionando de tal xeito que, se poden facer vostedes un cálculo, o 85% dos gastos veñen do capítulo 1 e do capítulo 2. 44% corresponden ao gasto de personal, con 4.580.011,87 euros, e o gasto corrente de bens e servicios, que a maioría deles está comprometido pola propia xestión e pola propia dinámica de funcionamento do Concello do Grove, que supón un 41% do total, 4.275.750 euros, e que nos levan, como dicía antes, a significar o 85% do total dos gastos do Concello do Grove. Así pois, traemos este orzamento que a estas alturas do ano, e seguramente me podo adiantar algunha das críticas que nos poden trasladar, non é o que este goberno quería. Tuvemos diferentes situacións que nos impediron traer antes este orzamento, e a razón de traelo a día de hoxe aquí é para dar cabida orzamentariamente a estes requisitos que antes trasladaba, a estas situacións a edar por un lado e as órdenes judiciais que provocan un custe económico e que temos que recoller, porque senón posiblemente, dada a situación que estamos vivindo, igual podríamos traballar co prorrogado e estar pensando xa no 2021, que xa estamos pensando no ano 2021, pero desde logo temos que traer este orzamento aquí. Polo tanto, a grandes rasgos, este é un esbozo da proposta de orzamento que trae o goberno a este pleno. Abrimos, polo tanto, un turno de intervencións. Señor Otero. Sí, boas tardes outra vez. Menos mal que non pideu o noso apoio, lógicamente non precisa, nin tampouco quería, non? Se quixese ese apoio, teria se reunido co grupo, por menos co noso grupo, preguntarnos que poderíamos aportar, valoralo, e despois tomaría, o se aceptaría ou non, chegaríamos a acordos ou non chegaríamos a acordo, non? Pero non houbo esa idea, non houbo esa negociación, porque non quixo, non quero, non? Indiferentemente de que teña maioría ou non, creo que un goberno que se diga dialogante sería esa a súa atitude, pero vostede prefiere, como temos dito, pasar o rodillo e facer as cousas ao seu modo. Entón, hoxe vennos aquí co orzamento 2020,
cando a estas alturas deberíamos estar aprobando por lei o 2021, non o 2020, xa o informe que se pasa da seu proceso legal, pero resulta que trae eso, o 2020, 26 de outubro. Se os cálculos me fallan, exposición pública, publicación no BOP, exposición pública, non entraría en vigor hasta finais de novembro, os 15 días hábiles, esas 2 meses de rematar o ano. Lógicamente traio aquí porque non pode delegar na Xunta de Goberno local, como seguramente lle gustaría. É unha pena esta lei que o impide. Sempre pode abrir un proceso judicial para que cambien esa lei, e así, total, un máis que abra non sería nada, non? Como dixo, non quixo nos apoio, nin o quere, pero mira, igual vemos o orzamento, ollámoslo e tal, cousas que nos gusten, e podríamos, con abstención, pero que nin eso, nin nos gusta, nin o vemos normal, non? É un cadracontas, xa o dixo vostede mesmo, outubro de 2020, é normal que fagan así, xa sabemos o que ingresamos, o que vamos a ingresar, sabemos o que gastamos, porque xa está todo gastado, lógicamente, pero claro, non dan as contas. Entón, onde quitamos? Pois un pouquiño de acción social, ainda que diga que non lle quitou, un pouquiño de acción social, outro pouco de educación, un pellizco xeitoso a deportes, etcétera, etcétera, etcétera. Eu recordo unha noticia en xaneiro que dicía que tiña encamiñado o orzamento do 2020 e que no mes de febreiro viría pleno. Certo que tamén dicía que viña o pexón, tamén está nin unha cousa nin a outra, non? Pero no mes de febreiro saliu unha noticia na que dicía que non se sometería a pleno o orzamento porque había discrepancias con tesorería e intervención, que basicamente que non lle cadraban as contas, entón que tiñan que cuadrar todas as contas. E hai uns días, de tal que moito era cuestión tamén da pandemia. Estás a disculpar, a pandemia está sendo moi recorrente para estas cousas, pero a realidade é que nunca foron capaces de cuadrar un orzamento e agora vironse obrigados a cuadrarlo, non? E quizáis o borrador ese de febreiro é o que debía mostrar para saber cal era a súa idea para o noso Concello neste ano, non? Como dixen, cadraron contas e realmente retiráronlle partidas a quen consideramos que máis o precisa. Temos o caso de deportes, quitan 42.000 euros das subvencións, 22.000 nas subvencións directas a clubs e 20.000 na de eventos deportivos. Espera que, porque en principio quería quitar 67.000. Como eran adiviños vostedes, dicían que non podían xustificalo a subvención, primeiro baixaron a partida directa de 97 a 50, pero na mesma reunión ante as queixas volven a modificar e deixan en 75.000. Xa apareceron 25.000 euros que antes necesitaban para outra, pero agora xa non necesitan. Como se dunha subasta se tratara, non? A ver que andaba o mío, e así foi, quitaron ao final 42.000 euros. Uns clubs competiron parte do ano, outros o ano inteiro, e todos tiveron gastos. Deben ser a través desas justificacións pertinentes cando se verifique se son capaces ou non de justificar o gasto. Seguramente a maioría o farían, porque, como dixen, gastos tiveron, xa que para realizar a actividade da final de temporada tiveron gastos, e para iniciar a actividade deportiva este ano tamén os teñen que pagar fichas, teñen que pagar seguros, por si non poden empezar a adestrar. Pero, bueno, como xogamos a adiviños, sabemos que non van a justificalo, retiramos esa partida importante para o desenrolo da súa actividade, non? Había opcións, doulle unha, en caso de que realmente non puderan justificar esa partida, simplemente era modificar as bases, que non están aprobadas as deste ano, adaptalas á realidade actual e incluir gastos que o mellor non contemplan as subvencións, como é xel hidroalcohólico, desinfectantes que teñen que usar, que vostedes mesmos lles piden que gasten para adaptarse ao protocolo COVID do Concello nas instalacións municipais. É curioso, a Xunta reclamámoslle os gastos de educación, pero aos clubs non lle damos facilidades nin lle axudamos a eses gastos que tamén lle pedimos que fagan a maiores da súa labor normal, non?
Pero, bueno, lógicamente foron con 75.000, con primeira edición de 50.000, despois deronlle 75, e ali todos caladiños, e contento se lo lleven a xogada. Pero, mire, tamén é que en deportes xa forraron 56.000 euros a maiores. Esa artimaña que ainda estou esperando a explicación de eliminar personal laboral das pistas de pádel para transformarlos en falsos autónomos, supuxo un aforro de 56.000 euros no ano. Unha gran labor deste goberno. Como digo, sigo esperando a que se me explique cal foi o motivo para ese proceso. Este orzamento desvela algunha que outra mentira deste goberno. Resulta que hai meses presentaron aquí, vamos a ter ahora ao pleno outra vez, un informe, o sea, a tasa de sumidoiros e depuración. En ese informe, que nos dicíamos que estaba inflado, indicaban que o gasto eléctrico eran de 190.000 euros. Me dixen, nós mesmo o denunciamos como exagerado. Pois mira, nos orzamentos deste ano, con 6 meses xa de haber asumido a depurador, contemplanse 117.000 euros, os mesmos que se contemplaban no 2019, os mesmos que estaban prorrogados, non suben ni un euro. Entón, ao final, temos a razón nese aspecto, non? Inflouse ese informe para subir unha tasa de forma aleatoria, non? Logo vemos varias reduccións que non son reflexo do noso día a día, cárganse 15.000, ou que son reflexo, perdón, do noso día a día, porque desaparecen 15.000 euros que se contemplaban para lavado de colectores de lixo. É comprensible agora eses cheiros que viñan dos colectores durante todo o ano e que siguen cheirando, que limitouse a partida. Reducen 5.000, de 20.000 a 15.000 a partida de parques e xardíns destinada a reparacións. Podemos pasear e ver que hai parques que están con deficiencias e que necesitarían arranxo. Nos eliminamoslle 5.000 euros. Así. En canto aos ingresos, cuestións cando menos chocantes, non nos cuadran, di que máis ou menos que se repiten os mesmos ingresos, si en contas, pero non en... Vemos nas plusvalías que se reducen de 116.000 euros en comparación con 2019, ou estaban infladas as contas no pasado, ou neste exercicio, ou algo non cadra, non entendemos, non son os picos. A mitad do que se ingresaba este ano reduces. O sea, ingresamos de 200 e pico mil euros, este ano son 114, creo que se contempla. Tamén se reduce a previsión de ingresos por multas de 170 a 100.000 neste exercicio, 70.000 euros menos. Non será por inflación neste Concello, que podrían levar a superar esa cifra, non? Pero así é. Lógicamente, entendemos que se reduzan os ingresos nos precios públicos, tuveron paralizados moitas das instalacións e moitas das actividades destes precios, pero chócanos o de vellos tempos, un servicio que quedou paralizado durante máis de 6 meses, pero que se contempla un ingreso de 3.000 euros máis que o 2019 e contempla os mesmos gastos. Entón, non sei se o paralizado tamén esa actividade como se contempla máis ingreso que o ano pasado, non? Chocante tamén o engano que ahora se descubre, o engano que estivo facendo, anunciando durante moitas ocasións durante o estado de alarma que iba a bonificar as terrazas e logo de aprobar unha moción na que falábamos todos aprobamos, pero non aprobaron por unanimidade a bonificación do 100%, nos pedíamos o 90%, resulta que se contemplan, porque se cobraron 3.000 euros máis que os ingresos que se preveron no 2019. Non cumpriron coa promesa, sino que incluso ingresaron máis. Moi ben. Estamos a ver que este é o orzamento do 2020, certo é, pero en base ao que leva facendo este goberno sempre, que é aprobar os orzamentos a metade de ano, o normal sería, porque este ano a final son os orzamentos do 2021. E na mente non aproben o orzamento do 2021, estas son as contas que van a rexirse no vindeiro ano, non? Entón, hai cousas que si mudan desta COVID, se permite volver a facer actividades. Vemos que, por exemplo, non se podría comezar o reforzo de clases
porque se eliminaron os 9.500 euros. Non hai partida para a ludoteca de verán, lógicamente non se fixo, pero se nos aproba un orzamento novo non se podría facer tampouco, habría que andar a facer modificacións de crédito. Reducínose drásticamente partida de acción social, 7.500 euros non axudas directas que se daban. Reducínose partida para o mantemento de centros educativos, 28.000 euros. Falou un pouco que era un orzamento moi similar ou menor que o do ano pasado. Si son en contas 250.000 euros máis reducido, pero a realidade é que non reflicte nin ingreso nin gastos da festa do marisco. Isto implica 600 euros mil máis, o que quere dicir que este orzamento é superior ao do 2019 en 350.000 euros. Entón, un orzamento en crecemento, pero que non é reflexo dunha mellora para as veciñas e veciños senón todo o contrario, non? Pero mira, creo que a verdadeira necesidade de aprobar este orzamento, a parte deses 500.000 euros de saneamento e esas 100.000 euros da multa, da obriga de derribar edificios, está na partida 912.10.000. Esa é a que realmente lles importa. É unha partida que non se reduce en comparación con 2019, senón que aumenta. É de non aprobarse estes orzamentos e ter que pechar cos orzamentos de 2019 prorrogados, non poderían cobrar os seus salarios, xa que faltan máis de 42.000 euros. Eso, como eso xa non se modifica nin se toca, lógicamente é importante que se aprobe este orzamento para poder dar eses salarios aos seus concelleiros, non? Entón, non vamos a apoiar esta proposta de orzamento, entre outras cousas, porque non se contou con nós, porque non necesitan, nin porque consideramos un orzamento acorde coa realidade do noso concello. Nada máis, por agora. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Señor Outeiro. Sí, desde o BNG, pois tamén anunciar o noso voto en contra de este orzamento, que para nós ni sequera é orzamento, porque se ven un orzamento ou presuposto son unhas contas previsibles, digamos, a futuro, isto non se cumpre aquí, porque como estamos xa a 26 de outubro, quedan 66 días para que remate o ano, pero se de 66 días recortamos os prazos legais de aprobación, exposición, etc., este é un orzamento que só lle daría o mes de decembro para executarse, cousa que non é así, porque isto realmente o que é unha conta xeral do xa gastado e do xa recaudado ou ingresado. Polo tanto, non cumpre xa o obxectivo fixado. Isto xa é pois un exercicio a touro pasado, no que pois en todo este ano este goberno pois practicou pois un despotismo marcado, prescindindo completamente da participación da oposición, nomeadamente do BNG, e digamos monopolizando a acción municipal e monopolizando a información e as accións en temas diversos, variados e transversales, nomeadamente o afrontamento da pandemia. Quixera recordar eu que tempos aqueles os do seu primeiro ano en minoría, cando necesitaba pois de votos, un voto necesitaba para aprobar orzamentos, e pois vostede era todo diplomacia, se reunía con todos os partidos, prometía cumplir todo o que se lle propuxera. Acórdanos que nós, pois en boa fe, nos reunimos con vostede, lle puxemos en riba da mesa 35 puntos, 35 accións de goberno, o cal dixo que cumpliría prácticamente todos, e a volta do ano non cumpreu nin a cuarta parte, e polo tanto nós pois lle retiramos aquela confianza que por sorte
tivo vostede que apareceu hubo un cambio de concelleiro no Partido Galeguista e apareceulle a salvación de que apoiouse no bastón do Partido Galeguista o resto de o mandato pasado. Parece que lle prometía bastante tamén e tampouco lle cumpría nada por como se laiou ese concelleiro por activa e por pasiva do enganado que saiu das súas promesas, incluso viales que lle iba a abrir, asuntos que lle iba a facer, e pois nos vemos aquí en esta tesitura de que nos trae xa un orzamento feito, non negocia coa oposición nomeadamente co BNG, polo tanto non quere o noso voto e pois as propostas que traemos aquí pois xa prescindimos de perder o tempo e expoñerllas porque sería como expoñerllas a esta parede. Así que anunciamos o noso voto en contra a esta política que nos trae este alcalde, a estas formas e a esta maioría asfixiante que efectivamente tendo maioría non é quen de facer un orzamento no primeiro trimestre do ano que é como prometeu e como nadie llo impediría, senón que nos trae xa uns orzamentos para o Nadal, digamos. Nada máis. Ben, gracias, señor Castro. Ben, pola nosa banda, decirlle tamén que a verdade é que nos ten bastante sorprendidos, señor alcalde, porque, bueno, o que podría ser unhas consecuencias dunha maioría absoluta como debería ser, que poñerse do lado dos veciños e atender a todas as súas necesidades e as súas prioridades, pois a verdade é que están demostrando unha falta total de xestión, e é unha palabra que eu sempre utilizo, sempre falo en relación a como vostedes levan este concello, e bueno, nada máis lonxe da nosa intención decir que neste caso vostede non cumple para nada os requisitos que se espera dun goberno en maioría absoluta. Dice vostede que tiveron que reformar o presuposto, que tiñan que incluir os gastos da xestión municipal da EDAR, as sentencias judiciais, e seguramente tamén en todo isto tamén hai que contemplar o sobrecusto que vai a supoñerlle a todos os veciños e veciñas do Grove o tema do auditorio, que si ben vostede vai vendendo unha cifra, esa cifra real final vai a ser bastante máis elevada ca prevista inicialmente. E hai unha cousa que nos sigue decepcionando pola súa banda, porque vostede lle fixo unha serie de promesas aos comerciantes, aos hostaleiros e a moitos veciños daqui do Grove de que se iba a poñer do seu lado ante unha situación que estábamos vivindo, que era difícil e que está sendo difícil e que seguramente se vai a converter nunha problemática bastante grave no noso concello polo tema económico. Sempre lle dixo que bueno, outro día falaba con un hostaleiro e me decía, es que a verdad que o alcalde decepcionounos, porque nunha reunión que tivemos con el nos prometeu ouro e mouro e nos prometeu que iban a baixar as tasas, e aparte que decir que tamén se había aprobado aquí unha baixada de tasas polo tema das terrazas, e ao final acabaronlle cobrando céntimo tras céntimo de todas as taxas que se lle teñen plantexado a todos os hostaleiros e comerciantes. E non vemos que esta sea unha boa atitude para poñerse do lado dos veciños e para atender as necesidades reais que realmente están tendo agora mesmo. Decirlle tamén, bueno, a modo de comentario, que ben puido esperar uns meses máis e xa levar o presuposto do ano que ven tamén, porque a pouco máis o que dice o señor concelleiro do BNG, nos dan as uvas aquí e seguimos esperando polo orzamento municipal, non? Un tema importante tamén, que igual que nós temos o dereito de ter a información relativa a todos os orzamentos, tamén os veciños e veciñas do Grove o teñen, e polo tanto lle recomendo que actualicen a páxina web, porque o último orzamento que aparece é o do ano 2018,
e polo tanto é un tema que tamén a eles lle interesa coñecer tamén de primeira man. Me sorprende, bueno, non me sorprende, obviamente, a realidade do que hai dentro destes orzamentos. Nos atopamos con 800.000 euros en préstamos, que a verdade, pola súa teima de construir un auditorio por enriba das nosas posibilidades, pois nos está costando ao Concello bastantes cartos, bastantes máis que dos que inicialmente poderíamos barallar, tendo en conta que se poderían facer cousas moito máis necesarias e moito máis prioritarias. Ollo, non digo que non sexa necesario un auditorio, pero estamos nunha situación delicada que quizáis terían que habelo plantexado de outro xeito. Hai un tema que me sorprende tamén dentro dos gastos, da partida de gastos. Vostede dice que non incluiu os gastos da Festa do Marisco, e nos atopamos con un gasto dentro unha partida de gastos de comercio, turismo e pequenas e medianas empresas de 249.000 euros. Entendo que aí está incluído 236.000 euros do déficit que supuxo a Festa do Marisco, ou xa vostede non lo aclarará, pero ainda así o que me chama a atención que un concello que vive realmente do turismo, entre outras cousas, é un tema moi importante para todos nós, e que sexa unha partida a que tan só se lle dedica un 2,41%. Realmente, das partidas que todos ustedes reflexan aquí, é a que menos presuposto recibe. Ollo, quitando o tema da Festa do Marisco, cousa que tampouco nos parece procedente, porque, como sempre lle digo, esperar a ver que a xente nos visite porque sí, e non facer actos promocionais nin facer ningún apoio como vostedes veñen non facendo cos empresarios deste pobo. Temos, lóxicamente, o exemplo ben recente da falta de apoio que recibiron por parte das xornadas marisqueiras celebradas polos empresarios, pola Asociación de Empresarios, e polo tanto, pois, unha decepción máis, sumadas a todas as que xa nos ten acostumados, de que cando máis se lle necesita é cando non está aí presente. E decirlle que, bueno, tamén o tema que xa lle recordamos en outras ocasións, a Festa do Marisco é un tema que non pode xerar un déficit como o que xera. Non me cabe na cabeza organizar un evento desta magnitude, xerando, neste caso, que vostedes son expertos, neste caso foi o maior déficit da historia na Festa do Marisco, e é algo que, dende logo, non compartimos e que teñen que tratar necesariamente de mellorar de cara a outros anos. Hai temas que tamén se pon a ler en detalle, o que son os presupostos, os orzamentos e tal, e vemos que hai unha serie de partidas nas que se reflexan, pois, gastos xurídicos e contenciosos que, baixo a noso punto de vista, non deberían aparecer aí, e menos na cantidade na que aparecen, porque, bueno, para vostede é moi fácil xogar cos cartos que non son seus, que ao final son de todos os veciños e veciñas do Grove, e decir, vamos a un contencioso ou vamos a pelexar donde faga falta, aínda que vostede en petit comité recoñeza que hai certas cousas que xa estén perdidas, pero vostede pelexa igual, vostede dalle igual, como non sale do seu bolsillo, pois vamos para adiante, algo que tamén non nos parece de recibo. Outro tema importante que vexo, e lado o que lle comento antes, é de que solamente se invirtan 10.000 euros, 10.500 euros en publicidade e propaganda neste Concello, tendo en conta o que lle digo de que vive fundamentalmente do turismo, nos parece escasísimo, dende logo, e bueno, me sigue chamando a atención certos no que é a relación do persoal que teñen aí metidos, que cumplen, o sea, inclúen 26 policías. Creo que aquí nunca, xa non sei se me lembro se houve algunha vez que tivemos tal cantidad de policías, igual que aparece o técnico de turismo, a ver se po ano que ven, cando vayan a facer a nova conta, realmente, a parte de incluílo, fan realidade ese soño que temos tantos aquí neste Concello, non? E, bueno, decirlle que tamén nos defraudou moitísimo a atitude que tiveron coa xente de deportes. Non pode ser que isto se convirta nun mercado de subasta,
e non pode ser que a estas alturas do ano non se saiba o que son os apoios que vayan a recibir por parte do Concello, tanto que as asociacións deportivas, os clubes e tal, como tamén o que son as asociacións empresariais, que tamén se estivo ata o último momento para saber que partidas lles corresponden en apoio por parte do Concello. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Pois a verdad que creo que non queda moito que comentar, porque mire, vou a dar a razón ao voceiro do BNG. Si isto non é un orzamento, isto é a 26 de outubro que traemos aquí, prácticamente é unha execución de gastos e ingresos de 2020, claro que sí, non podo negar. Podría dar varios argumentos de por que traemos ao 26 de outubro este orzamento, pero vou asumilos todos personalmente e, polo tanto, como máximo responsable, sei que non é de recibo, sei que non é o que marca o calendario, o que marca a propia normativa, pero este 2020 a verdad que nos obligou a esta situación. É certo, traemos unha execución de gastos, polo tanto, ao traer unha execución de gastos e de ingresos, perdón, das dúas partidas, das súas ámbitos, ingresos e gastos, lóxicamente, xa non sería moi intelixente pola nosa parte intentar traer un orzamento como se isto non houbera pasado. O que temos que valorar que estamos a 26 de outubro, o 90% do ano foi consumido, o 90% do exercicio económico 2020 foi consumido e temos que adaptar as partidas á situación real. Polo tanto, o que comentaban os outros compañeiros e a compañeira do Partido Popular, en parte ten razón, hai partidas que quedan a cero porque son partidas vinculadas principalmente á execución de unha serie de actividades ou de accións que non se levaron a cabo polas circunstancias que estamos vivindo este ano e que, lóxicamente, non sería lóxico pola nosa parte mantelas ao 100%. Ludoteca do verán. Home, non houve ludoteca do verán. Estamos traendo o orzamento en outubro, xa ten pasado, pois non ten moito sentido traer esa partida. Que facemos? Aproveitar esa partida que non se executou, cando se tiña que executar, que no verán, e levala a outros gastos que nos entendemos que si son necesarios. O mismo pasa coa Festa do Marisco. Non sería aquí. Non me acaba de cuadrar estes cartos que di vostede de 200 e pico mil euros Festa do Marisco, porque aí serán as sumas de diferentes partidas, porque a mí non acabo de entender. Eu vexo no orzamento Festa do Marisco pero que aí estamos falando de outra partida, non é a Festa do Marisco, son outras máis partidas, non? Claro, pero é que non se pode valorar isto así. Aquí claramente a partida da Festa do Marisco aparece prácticamente todas as partidas en cero, menos as que hubo facturas que tuvemos que recoñecer durante este exercicio que eran facturas que non quedaron aprobadas no ano 2019 e estamos falando, se non me lembro mal, de uns algo así como 17.000 euros ou 15.000 euros, algo así, 14, bueno, falaba de memoria. Ben, en definitiva, claro que sí, son uns orzamentos que hoxe en día temos que adaptar á realidade que temos a este 26 de outubro e que xa sabemos que hai moitísimos gastos e moitos ingresos que se están executando, algúns por enriba, outros por debaixo, e o único que temos que facer é adaptalos, porque si temos esa necesidade de aprobalos. Hai algunhas cuestións, o tema de deporte non vou discutir, tuvemos xa varias xuntanzas cos clubes deportivos, o concelleiro de deporte en ese ámbito, pero eu creo que é de sentido común que, como estou dicindo, estamos a 26 de outubro, se ao longo de todo este exercicio, de todo este ano, moitas actividades deportivas non se celebraron, non ten moito sentido que sigamos mantendo as subvencións a eventos deportivos cando son eventos que non se celebraron. Lóxicamente, que facemos? Utilizar eses cartos para outras partidas. Os clubes deportivos sábeno, porque tuvemos xuntanza con eles. O noso compromiso sigue sendo que no 2021 volver a retornar á situación inicial, que é subvencións aos clubes deportivos e eventos deportivos na cuantía, porque saben que este goberno, e creo que na traxectoria política que temos, así vimos demostrando, vamos a seguir facendo unha aposta clara polo deporte, pola cultura e pola educación. E vou incorporar outra área máis, asuntos sociais, porque cada vez estamos detectando que asuntos sociais pouco a pouco van a ser a partida que en todas as administracións, en calquer nivel de administración, vaise ter que ir incrementando.
por la realidade que todos sabemos e que estamos vivindo. Non ten que ver co COVID, que tamén, senón coa pirámide de poboación e coa estructura sociolóxica que ten a nosa propia sociedade. En definitiva, sí, non teño máis argumentos que darlle ou máis cuestións. Poden estar de acordo con as partidas, outras non. O voceiro de Esquerda Unida di que estes orzamentos non lle gustan. Bueno, non me parece unha valoración política moi profunda respecto aos orzamentos, pero que aí está, vale? Tamén é certo que temos unha experiencia anterior de negociar orzamentos, cando é certo que necesitábamos un voto e as semanas, meses que temos negociado orzamentos e nunca chegar a acordo, non? Bueno, pois ahora mesmo o goberno temos unha situación que democráticamente estamos en maioría absoluta e o podemos sacar. Así pois, non comparto a valoración que fai tamén a concelleira e a voceira do Partido Popular respecto ao turismo. Non entende publicidade e propaganda, non entende os gastos en turismo. Home, o que debería entender é que este ano non hubo turismo, ou hubo un turismo moi reducido, e ahora mismo estamos nunha situación de estado de alarma hasta o 9 de maio do 2021, donde se proíbe os desplazamentos entre comunidades, donde o País Vasco acaba de anunciar que todos os municipios quedan confinados. Polo tanto, vamos a ir pasiño a pasiño, porque claro que todos somos conscientes de que o Grove vive do turismo, pero facer unha estrategia de turismo no ano 2020, sobre todo desde o mes de xuño para cá, pois sinceramente, creo que hai que ser conscientes donde vivimos, pero por certo non é o Concello do Grove. Eu vixo que a maioría de concellos están na mesma situación e incluso a propia Xunta de Galicia no ámbito de turismo está coa mesma situación e o mesmo temor. Tuve unha oportunidade de cruzar unhas verbas co vicepresidente da Xunta de Galicia, responsable de turismo, Alfonso Rueda, e el comentaba que tiña unha incertidumbre moi grande respecto ao 2021 do que iba a ser o ano xacobeo, que non saberían nin que acción se iban a poñer en marcha, porque non sabemos ninguén a día de hoxe que vai a pasar nos próximos meses respecto ao turismo e ao 2021, e facer publicidade e propaganda de turismo sin saber se vai haber turismo ou non, a mí me parece en principio bastante arriscado. E sei que non vamos a compartir, pero afuera de ser pesado, pois igual consigo decilo. Creo que cos datos que nos van trasladando os diferentes profesionales da hostelería do Grove, este verán non foi tan malo como se esperaba. Non vou dicir que fora un ano para botar cohetes, pero vamos a deixar que foi un bo ano, un bo verán. Sei que non vamos a compartir porque xa temos falado máis veces, pero quero insistir. O gran problema do turismo e da hostelería aquí do Grove foi que a Semana Santa estivemos confinados e que non hubo festa do marisco. Eso non lle vou a negar a ninguén. Ahora, os meses de xuño, xullo, agosto e parte de setembro foron, en algún caso, bons meses. Falan tanto da tasa de terrazas. Por certo, a ver se fan o mismo tamén con Portos de Galicia, porque Portos de Galicia cobrou céntimo a céntimo todos os metros cuadrados de terrazas. Nós, ao final, tomamos a decisión que de 3 meses cobrábamos 2, e así o fixemos. E o comunicamos a toda a hostelería, o concelleiro responsable. Reunión, restaurante, bar a bar, negocio de hostelería, dicíndolle, oye, pedistedes autorización para terrazas, moitos deles que nunca tiñan unha terraza, puxeron a terraza, cobramos a terraza, por certo, cobramos cos parámetros do 2019, permitindo poñer máis metros e máis capacidade, porque dentro do interior non se podría, e miren que sorpresa, ninguén que o sepa protestou, e todos pagaron religiosamente a taxa de terrazas. Cando algo é moi inxusto, a xente protesta, a xente di que non, a xente ven aquí, presenta escritos, e pide que non se lle cobre. E a verdad, algúns incluso dirían o gallá pudera pagar máis porque significa ia máis traballo. En definitiva, estes son
os orzamentos, e vou chamar orzamentos porque así ben recollido, pero claramente estamos xa falando a 26 de outubro dunha execución de gastos e de ingresos que este goberno temos que aprobar para darlle cabida, como dicía antes, a unha serie de custes que nos exixe. Claro que vai entrar a finales de novembro, xa contamos con elo, xa estamos executando o orzamento en base a estas previsións, non deixamos de actuar. E unha última matización e precisión, que tampouco me quero estender moito máis. Certo é que o Partido Popular sempre nos critica, e me critica a min personalmente, de falta de xestión. Pero hai un dato bastante sorprendente. O capítulo 2, que é o capítulo de gastos e bens correntes e servicios, que é onde se materializa principalmente un porcentaxe moi alto do que é o día a día e da xestión municipal, este goberno ten a capacidade de executalo prácticamente o 99%. E se non teñen aquí a señora interventora que lle poden preguntar os sudores que lle provoca que este goberno que queramos gastar tanto en ese sentido. Iso para min é unha mostra de capacidade de execución e de xestión, porque temos as ideas e temos os proxectos e as actividades para executar o 100% desa partida. E, por suposto, as inversións. A nosa pena é non ter máis cartos para poder investir máis. O gallá tuveramos máis cartos. Pero é o que temos. En definitiva, pois miren, si, voulles respetar, por suposto, non faltaría máis, pero quero expresalo ben, é dicir, entendo perfectamente que non apoien estes orzamentos, dada a altura que temos, dado a que a situación é a que é, e que os traemos o 26 de outubro. Non hai moitos argumentos para non compartilos, máis alá dos xerais que sempre se traen cando se debaten os orzamentos, pero como entenderán, este goberno temos a obrigación de aprobalos e así o imos a facer. Habimos, pois, un breve turno de intervencións, pídolles brevedade, que por ahora estamos cumplindo máis menos o horario, e despois procedemos a votalo. Señora Castro, que ten pedido a palabra antes. Señor Cacabelos, a última vez que tivemos un pleno aquí nos levamos unha moción que era sobre a creación dun comité de COVID e vostede me dixo que dende logo nadie lle iba a vir aquí a decir como tiña que xestionar o Concello e fíxese que fai unhas semanas tamén saiu unha noticia por parte da Xunta de Galicia que o mesmo que nós estábamos tratando de plantexar a nivel local se puña en marcha, aínda tendo tamén maioría absoluta por parte da Xunta, non? Porque sí que entendía que hai certos aspectos xerados polo tema do COVID que merecen a súa atención e vostede, como ten a maioría absoluta, a vostede non importa o que nos poidamos opinar ao respecto. Dalle exactamente igual, e igual que lle dá exactamente igual traer aquí ou non estos orzamentos, porque os ten que traer, senón obviamente lles importaba absolutamente nada o que nos poidamos decir. E efectivamente nunca nos vamos a poñer de acordo, vostede máis eu, en temas de publicidade, pero xa que o menciona e que vostede, eu comentín antes e vostede o pasa por alto porque non lle interesa comentar, pero a mí sí me interesaría coñecer cal é a súa postura en relación á falta de apoio de cando lle pediron apoio aquí no Concello con respecto á celebración das xornadas marisqueiras por parte de Engrobes, porque está ben que non celebraron a festa do marisco, todos o entendemos, pero dice que non procede invertir máis en publicidade cando realmente é cando cremos que precisamente se non había festa do marisco, cando cremos que máis había que invertir para fomentar as visitas aquí a este Concello. Pero a vostede non lle importou, porque viñeron aquí non unha, nin dúas, sino varias veces, e en absoluto lle importou axudalos neste caso. Por non importar, ni siquiera lle importou estar presente nos actos que tiveron postos en marcha con respecto a estas xornadas, porque non se presentou absolutamente ninguén en representación do Concello, cousa que me parece realmente algo grave e unha falta de respeto con respecto a todos esos hostaleiros. E volvo a repetir, vostede dice este verán non foi tan malo como se pensaba. É certo,
certo que as expectativas se cumpriron ou estiveron por enriba do que pensábamos, porque a verdade que o poñíamos moi mal, pero non vaya dando a entender que foi un dos mellores anos ou que estivo bárbaro este ano cando realmente non é así, porque ao final dá a sensación de que as cifras foron maravillosas e realmente non o foron, e de feito é que hai moitos negocios que xa pecharon as súas portas, e a ver como capean este temporal o que nos temos que enfrentar precisamente con este decreto do novo estado de alarma. Tema terrazas, pois 2 meses, que xa era o que viñan cobrando. Vostede, o tema é que os enganou, dixolle que non lle iba a cobrar as terrazas, que lle iban a facer un desconto nas terrazas, cousa que non fixo, non confunda, e lle cobraron religiosamente todos os impostos, e creo sinceramente que con unha situación como a que estamos a vivir deberían enfocar os orzamentos de outro xeito para axudar precisamente a quen o necesita. Non fixeron absolutamente ningún movimento a baixa nos impostos, absolutamente non lle importou para nada facer este tipo de axuda que realmente é a que lle está demandando os veciños e veciñas do Grove. Dice que non houbo hostaleiros que protestasen, é que, a ver se o entende, é que a xente xa deixa a vostede por imposible, é que lle vai a protestar se ao final acaban facendo o que queren e o que lles dá a gana. É que non lle van a decir absolutamente nada. Si estaría ben que convocasen unha reunión pois con todos os comerciantes e con todos os hostaleiros, a ver que lle opinan, e os force a dar a súa opinión. Seguramente se sorprendería. Eu penso que vostedes non teñen claras cales son as prioridades, e a verdade é que non seguimos sin entender a forma que teñen vostedes en levar a cabo o goberno a través dunha maioría absoluta, cando realmente non quero utilizar o término que utiliza o voceiro do BNG, pero que ao final é que vou a ter que acabar dando a razón, e que vostede pasa o rodillo cada vez que pode, simplemente, nada máis. Moitas gracias. Ben, gracias, señor Otero. Ben, vou a ser breve. Di vostede que non é un orzamento, que é unha execución de ingresos e gastos, pois non tome o noso voto en contra non aos orzamentos, senón a unha xestión do seu ano 2020. Porque, como dixemos, non reflexa unha mellora para a veciñanza, entón non vamos a apoiala, nin o orzamento nin a xestión deste ano. Falaba vostede da experiencia anterior. Eu, como lle dixen antes, o de negociar non é o seu fuerte, porque cando se negocia, chegas a acordos e cúmplense eses acordos. Nos fixamos propostas moitas veces, hubo un ano que se nos incluíron as propostas, favorecemos o orzamento, e non se cumpriron as propostas. Lógicamente, se non se cumpre con nós tampouco cumprimos con que negociamos, pero que non é que con nós, é que o Partido Galeguista ainda está esperando que aprobe, que lle executen os seus acordos do 2018 e 2017, o sea, repitiu en 2 anos, e a día de hoxe sigue esperando por elas. Comentou a señora Castro, aparece por fin unha partida, ou xa aparecía, para o técnico de turismo, pero a día de hoxe non temos técnico de turismo. Esa era unha das nosas demandas daquela, pero a día de hoxe non existe o técnico de turismo. Entón, non engane a nadie, porque non negociou, porque non quixo, porque non sabía negociar, e daba voltas porque quería. Nos, a quen cumpre, nos cumprimos, nada máis. Gracias, señor Outero. Moi ben, eu casi vou ser máis breve aínda que os compañeiros, porque pouco hai que sacar deste pleno. Bueno, sí, sabemos unha cousa, que po ano que ven non vai haber entroido, como anunciou antes, non? Que xa di que non haberá entroido, polo tanto, pois, cando se faga o orzamento do ano que ven, se o fai xa despois, pois xa nada. Sabemos tamén que as tasas de impostos municipais, pois, ou mantemento ou aumento como de saneamento ou creación, como o IBI de rústica. Sabemos que o gasto do que custa este goberno, en vez de baixar, aumentará. Sabemos tamén, por certo, me gustaría que aclarara o tema das 2 demolicións que trouxo aquí a colación, si pode explicar se son obras con responsabilidade municipal, e explicar por que lle vai custar ao Concello, ou sexa, a todos os veciños,
eses 100.000 euros e se hai posibilidade de recuperalos. E por último, se nos está dando a razón e se está de acordo con nós, pois fago o favor de votar con nós e votar que non a estes orzamentos. Nada máis. No, señor Outeiro, empezo polo final. Non estou de acordo con vostedes. Dixen que podería entender que, como sempre fan, nunca estén de acordo con este goberno, por tanto, voten que non. A miña sorpresa sería que nos dixeran, pois sí, vamos a aprobar isto, porque somos conscientes da situación que estamos a vivir e somos conscientes de que este ano é totalmente excepcional. Esa é, para nós, a gran diferencia. Miren, este ano cambiou moitas cousas, parece que algúns non sei se son moi conscientes ou non acaban de vivir toda a realidade. Este goberno, no ano 19, cando chegou a este novo mandato, tiña unhas prioridades que desde logo non abandonamos, pero este ano 2020 cambiou todo. E xa que nos preguntan cales son as prioridades deste goberno, a principal prioridade deste goberno a día de hoxe é intentar tomar todas as medidas posibles e a maior concienciación social para manter a saúde pública, manter o nivel de baixos positivos que estamos tendo de contagio no Concello do Grove, na Vila do Grove. Esa é a prioridade número un, porque de aí deriva todo o demais. E, polo tanto, si é certo, a veces temos que pensalo moito e non tomar determinadas decisións porque ten que prevalecer a saúde pública. E, desde logo, en ese sentido, cando hai saúde, hai todo o demais. E está demostrado, e creo que este ano 2020, unha das leccións que nos pode dar, moitas, pero unha delas é unha poboación sana é máis productiva, máis eficaz económicamente, e produce máis, polo tanto, é mellor para a economía. Que quere dicir isto? Para min, primeiro, sanidade. E a partir de aí, mellorar o Grove, mellorar socialmente, medioambientalmente, económicamente, a través das obras e do día a día que estamos facendo para facer un pobo atractivo, primeiro, para os nosos veciños e segundo, para os turistas, a xente que nos visita. Pero, lógicamente, este ano é que temos que abrir un paréntesis que a ver cando pechamos, esperemos que antes que tarde, pero que é así, temos que vivir o día a día da situación que nos tocou acometer, que, por certo, nos está dando moito para aprender, moitísimo que aprender. Calquera, como dicía outro día, pensaba o 31 de decembro de 2019 que íbamos a vivir este 2020, non? Polo tanto, téñano claro, porque nós sí que o temos claro. O primeiro de todo, se me preguntan, a saúde. Todas as demás decisións deste goberno van a depender deso, da saúde. E manter o nivel baixo de contagios, si podemos, que, lóxicamente, hai unha porcentaxe que eso saben máis os científicos, lóxicamente, que o contagio do COVID ben provocado polos desplazamentos, canto máis xente, máis probabilidades de contagio, determinadas circunstancias, pero se somos capaces de ir tomando as decisións, o esforzo que non falaron del, que estamos facendo para desinfectar todos os espazos públicos, creo que poucos concellos en Galicia o están facendo, poucos, porque ademais nos interesamos en preguntar a desinfección que se está facendo no centro de saúde, nos centros públicos e sobre todo nos colexios do Grove, creo, igual me teño un erro, pero creo que ninguén o está facendo en toda Galicia. Ninguén. E iso, para min e para este goberno, desde logo, creo que é a prioridade absoluta a día de hoxe. Despois, claro que sí, claro que hai que apoiar a economía, claro que hai, pero se hai saúde e estamos nun nivel baixo, é certo que ahora xa todos estamos no nivel 2, pero ata agora, no Salnés o Grove era das poucas vilas que podía seguir mantendo uns horarios diferentes, unha porcentaxe de aforo diferente para a hostelería, e iso é importante porque permite traballar pouco, pero seguir traballando, que é diferente que ter que estar pechado, como ahora mesmo está máis de media España, e iso é importante. Bueno, en definitiva, recollemos as súas opinións, os seus postulados. Señor Outeiro, non nos confunda ou non se confundan, non estamos apoiando que voten no. Estamos dicindo que xa o entendíamos, que xa o sabíamos, que non nos sorprende que voten no, porque creo que máis me aventuro a que o exercicio 21, 22 e o 23 a mitad seguirán votando no aos orzamentos que trae este goberno ao pleno. Me aventuro, me sorprenderían se en algún momento dixeran que iban a apoialos, pero bueno,
En definitiva, a ver se traballamos no 2021, nos orzamentos do 2021, traémolos, seguramente daqui a fin de ano non, pero sí que queríamos traelos como moi tarde, no mes de febreiro do 2021, e para iso temos que empezar xa a traballalo, que as previsións, lóxicamente, non son nada fáciles, porque a día de hoxe é que nin a Xunta de Galicia ten aprobado os seus orzamentos, nin hai unha proposta deles. Canto vamos a recibir os concellos ano que ven da Xunta de Galicia? Pois é unha parte importante, un porcentaxe importante dos ingresos. Canto vamos a recibir da participación dos ingresos do Estado a día de hoxe? Pois ainda non se sabe, e é unha parte moi importante, estou falando creo que do 30% do ingreso total do Concello de Grove, e facer un orzamento sin eses datos tampouco é sinxelo. Ben, procedemos entonces á votación do punto... sí, perdón, a demolición son sentenzas que xa veñen, pois de lonxe, tan lonxe que xa estaba o expediente en tramitación cando, polo menos nós, parte dos compañeros, chegamos a primeiro goberno 2007. Son concretamente a demolición parcial do Hotel Terramar e a demolición total a urbanización Playa Espiño, en San Vicente. Non sei se se ubican, subindo do Espiño hacia San Vicente do Grove, a dereita, exacto, onde se... a dereita aqueles viviendas que hai, pois ali hai unha orden do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Houve un veciño que... Os dous veñen por denuncias de dous veciños, de dous particulares, e as resolucións son firmes, tan firmes como que xa nos obrigaron a dotar económicamente. Estamos falando, curiosamente, que unhas son 53.000 e pico e outras son 54.000 e algo. 7.108.000 euros as dúas demolicións. Responsables subsidiarios. De feito, sí, pero unha delas, o Terramar, xa no ano 2010, creo que tuvemos que demoler unha parte na horta e ainda estamos esperando recuperar eses cartos. E certo é que os de Playa Espiño se lles mandou o proxecto, presentaron un contencioso porque non estaban de acordo co mesmo, pero o TSJ nos está obligando a demoler como responsables subsidiarios. Despois vostedes chegan a un acordo cos promotores e a ver que resolve o xulgado, non? Bueno, sería necesario, e desde logo así debería ser, que o Concello pudera recuperar eses cartos, porque está actuando como subsidiario, como responsable subsidiario, lógicamente, pero bueno, temos que cumplir as resolucións judiciais. Ben, Entendo que se vai poñer a partida, pero non hai data ni... Data, como que o Hotel Terramar xa está xudicada a obra e esta mesma semana poñerán os andamios para empezar a demoler. A outra sí que se pode, vamos a estar ahora mesmo, creo que no proceso de contratación, da obra de demolición. Hai un proxecto de demolición, proxecto que está aprobado, e en base a ese proxecto, que é o que recurreu os propietarios, pero en base a eso, como TSJ nos obriga a executalo, temos xa o orzamento e, polo tanto, ahora vamos a iniciar o proceso de contratación da obra de demolición. É a situación que nos toca. Ben, procedemos, polo tanto, a votar o punto número 2, expediente 2092/2020, orzamento xeral 2020. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por maioría. Pasamos entonces ahora a tratar mocións de urxencia e vámolas a tratar en base a como entraron. Por lo tanto, hai unha de cada grupo, unha de Esquerda Unida, unha do Partido Popular e unha do BNG, e empezamos pola de Esquerda Unida. Non tes copia. Sí. Oye, paso a compañera para que venga a defender la... Primeiramente votamos a urxencia, a incorporación da urxencia, é sobre o 25N, o segundo título que vin. Bueno, ser de urxencia. Pode ser. Vale, entonces, como sempre, votamos primeiro a urxencia e despois, en todo caso, debatímola. Votos a favor da urxencia, apróbase por unanimidade, incorpórase a orde do día e, polo tanto, cedo a palabra a señora Domínguez para a súa defensa. Boa noite a todos. Teñen copia
todos da moción. Vou pasar a ler os puntos da proposta de acordo. Primeiro, instar ao Goberno de España que se modifique a Lei Orgánica 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, ampliando a propia definición de violencia de xénero, cumprindo co ratificado dentro o Convenio de Istambul en 2014. É dicir, que se inclúan as violencias contra as mulleres fora do ámbito da parella ou exparella, que se incorpore a violencia sexual, laboral, institucional e tamén que se incorporen os ventres de aluguer e a prostitución como violencia de xénero. Segundo, instar ao Goberno de España a que se desenvolva unha lei integral para loitar contra a trata de seres humanos, que ademais de previr e perseguir esta secuela e as redes de delincuentes que se lucran con esta escravitude moderna, conteña un plan de integración para as miles de vítimas, a maior parte mulleres e nenas, aínda sen cuantificar no Estado español, que é un dos principais destinos europeos das migrantes captadas polas redes para exercer a prostitución. Terceiro, instar a que na Comisión Sectorial de Igualdade se amplíe o tempo de acreditación de vítima de violencia de xénero, para posibilitar a súa inclusión en procesos de incorporación sociolaboral. Cuarto, realizar un informe de impacto de xénero das propostas recollidas nos plans de reconstrución para incluir os factores de corrección necesarios para evitar aumentar os desequilibrios de xénero existentes. Quinto, impulsar plans de igualdade con suficientes recursos humanos e materiais, así como mellorar os datos para a sensibilización social e a planificación de avaliación das políticas de igualdade. Sexto, avaliar a posta en marcha do Pacto de Estado contra a violencia de xénero nas entidades locais e autonómicas para garantir que se está utilizando de maneira adecuada e os obxectivos que se están traballando. Sétimo, implementar a educación afectivo-sexual e contra a discriminación e violencia de xénero desde a óptica feminista e desde a diversidade en todas as fases educativas. Oitavo, reforzar as actuacións con menores en contexto de violencia de xénero e as actuacións dos puntos de encontro para adecuarse ao contexto. Noveno, desenvolver plans de formación e sensibilización contra a violencia de xénero de obrigado cumprimento o persoal sanitario, educativo, xurídico e as forzas e corpos de seguridade, con cursos mantidos no tempo, actualizados e avaliables. Décimo, fortalecer a rede pública de atención ás vítimas internalizando os servizos de atención directa, de acollida e atención do teléfono de atención á violencia para posibilitar empregos dignos como primeiro paso para a boa atención, información e asistencia das vítimas de violencia de xénero. Undécimo, desenvolver e profundar nas campañas de concienciación e información específicas para o contexto actual, implicando as contornas próximas ás mulleres que sofren a violencia para que as apoien e comuniquen a situación ás administracións correspondentes. Nada máis. Simplemente, unha vez máis, pido apoio a esta moción que, bueno, como sabemos, seguimos igual ou peor que do que estábamos. Nada máis. Moitas gracias. Algún intervencións? Señor Outeiro. Sí, desde o BNG por mostrar o apoio a esta moción. A verdade é que na voraxe dos acontecimentos destes días quero dicir que nos colleu un pouco de sorpresa porque efectivamente isto é para o 25 de novembro, ainda estamos en outubro, ainda falta, bueno, non falta un mes, falta un mes un día que hoxe xa é 26, falta 29, 30 días e nós tiñamos pensado traer moción para o pleno de novembro, pero ben é certo que o pleno de novembro igual é despois deste día, porque coincide o luns posterior. E entón, pois, nada, felicitar por adiantarse ou traelo a tempo, máis que adiantarse, traelo a tempo e mostrar o noso apoio. Nada máis. Ben, pola nosa banda, decir que tamén imos a apoiar esta moción. Nos gustaría facer fincapé na necesidade urxente de que se valoren e se teñan moi en conta o aumento de casos debido á actual situación que estamos a vivir polo COVID-19, xa que a convivencia para estas mulleres non só acarrea un problema de maltrato físico, senón que empeora co maltrato emocional e que conleva o tempo utilizar os seus fillos
como armas, sufrindo ambos, non? Tanto a nai como os fillos, sin poder moitas veces nin tan sequera pedir axuda porque se ven constantemente vixiadas polo agresor. É un tema que nos gustaría recalcar e, lóxicamente, apoiar todos os puntos que reflexan na moción. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, pois nós tamén dicir que vamos a apoiar esta moción. Tristemente, a necesidade de volver a traer un ano máis unha moción destas características, pero nós sí que nos gustaría, aproveitando esta moción presentada, facer unha declaración, suliñar un aspecto que nos parece fundamental. As palabras son importantísimas, e en política máis, porque as palabras teñen significados, e esos significados teñen consecuencias. Por lo tanto, desde logo, este grupo de goberno non podemos compartir como en algúns espacios, en algúns territorios de España, se pode estar falando de violencia intrafamiliar, intentando diluir as consecuencias, cando todos temos claramente do que estamos falando, e do que estamos falando de violencia machista. Por lo tanto, aproveitamos esta ocasión para decir, primeiro, que vamos a apoiar a moción, e, en segundo lugar, falamos de violencia machista que exerce o home contra a muller polo feito de ser muller. Non estamos a falar de violencias intrafamiliares que queren con esas novas novos usos do vocabulario das palabras, pois diluir un problema moi importante e, como acaba de dicir a voceira do Partido Popular, que afecta non solamente as mulleres maltratadas, que sí, que lamentablemente son as que o están sufrindo, sino en moitas das ocasións os seus fillos e as súas familias, e máis na situación que nos toca vivir este ano. Por lo tanto, nada, reiterar este apoio á moción presentada por Esquerda Unida. Señora Domínguez, si quere. Nada, simplemente agradecer unha vez máis o apoio de todos os partidos. Gracias. Votamos, polo tanto, a moción de urxencia de Esquerda Unida. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade do Pleno do Concello de Grove, cousa que quero resaltar e suliñar. Pasamos agora a tratar a moción presentada polo Partido Popular, moción que leva o título Moción do Partido Popular para reclamar medidas de garantía para a seguridade e a convivencia ciudadana frente á ocupación ilegal de vivendas. Como fixemos na anterior, primeiro votamos a urxencia e despois, no seu caso, pois, cedemos a palabra a voceira para a súa defensa. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada por unanimidade e incorpórase ao orde do día e, polo tanto, cedo a palabra a señora Castro para a súa defensa. Vale, se os parece, paso a ler directamente a proposta de acordos. En primeiro lugar, instar ao Goberno local a elaboración dun plan municipal contra a ocupación ilegal de vivendas co fin de asegurar a devolución dos inmobles ocupados ilegalmente aos seus lexítimos donos, en coordinación coa Xunta de Galicia, en consoancia coas medidas de reforzo da seguridade e a vixiancia de inmobles abandonados susceptibles de ocupación ilegal, como a posta a disposición dos donos afectados de servizos de asesoramento e orientación xurídica. En segundo lugar, instar ao Goberno municipal a potenciar a coordinación e a cooperación institucional para reforzar a eficacia na loita contra a ocupación ilegal de inmobles, en particular entre a Policía Municipal, Policía Nacional e a Policía Autonómica, así como coa Administración de Xustiza para asegurar unha pronta actuación ante ocupacións que atenten contra a seguridade e a convivencia cidadá. En terceiro lugar, instar ao Goberno municipal a que a xente non poida empadroarse en vivendas ocupadas para non recibir ditas axudas municipais. En cuarto lugar, instar ao Goberno central a modificación da lei para que dé cobertura a dous aspectos fundamentais. En primeiro lugar, se protexa a propiedade privada, senón media contrato que xustifique unha ocupación en horas o Estado, que debe ser protector dos dereitos, porá no poder do seu propietario vendo que se trate. E, en segundo lugar, no caso dos alugueres, a protección dos dereitos da persoa que pon a vivenda en alquiler debe ser fundamental, sempre sin menoscabo dos dereitos á vivenda que ten calquera persoa a ter unha vivenda, pero que teñen que ser cubertos polo Estado e nunca por un propietario particular. Ben, o motivo de traer esta moción aquí hoxe é porque, bueno, recentemente nos chegaron queixas dos veciños aquí no Grove, concretamente, bueno, todos sabemos, hai 2 puntos quentes aquí dentro do Concello e que cada vez se está convertendo nunha inseguridade
maior a medida que transcurre o tempo e a verdade é que se sinten inseguros en certas ocasións, sobre todo os que están vivindo cerca deses puntos. Hai un tema que hai que destacar e é que recentemente houbo unha problemática que tivo que vir a Policía e a Guardia Civil a unha desas zonas a raíz tamén dunhas chamadas por parte dos veciños que estaban nesa zona e a verdade é que nos parece que o Concello pode facer moito máis que do que está facendo para, de algún xeito, facer que eso se controle e non ocurra o que está ocurrindo no noso Concello. Somos tamén conscientes, e é algo que cada vez máis se ve, que resulta moi difícil atopar algunha casa que a xente que busca aluguer para todo o ano ten que facer unha odisea para atopar unha casa para todo o ano e é realmente porque, bueno, a xente ten medo a este tipo de cousas que están pasando e sobre todo a desprotección que teñen o que son os propietarios, porque si ben chegamos a un punto no que estando o inquilino dentro da propiedade, se non paga durante varios anos, como ten pasado, algún caso que me teñen comentado, tense que pelexar coa xusticia en gran medida porque é imposible sacalo que ao final é a súa vivenda, non? E non é xusto tamén para o propietario que este tipo de cousas non se controlen a través dunha lei que dé cobertura a esos aspectos dos que falaba, e a xente está totalmente insegura ante eso e lóxicamente teñen moitísimas vivendas que están vacías e que preferen mantelas vacías valeiras antes de que se teñan que enfrentar a este tipo de situacións. Por lo tanto, creemos que dentro do Concello se pode facer moito máis ca do que se está facendo e, sobre todo, tratar de ir a esos focos concretos que todos coñecemos para paliar un pouco a problemática que estamos tendo no noso Concello. Ben, gracias. Intervencións? Señor Otero. Sí, bueno, dende Esquerda Unida vamos a rexeitar esta proposta. A dereita, a extrema dereita, está moi acostumbrados a dimensionar problemas que creemos que realmente non existen. Creo que non é un problema real, consideramos que menos no noso Concello. O dereito á propiedade privada creo está garantido pola lei e non entendemos cales son eses aumentos de ocupación neste Concello. A maioría o 90% das ocupacións suelen ser dos vivendas que están en máis de fondos buitre ou bancos, entón tampouco non os que deberían era poñelas a disposición da cidadanía. Creemos que ese é un dos verdadeiros problemas do noso Concello, son as numerosas vivendas baleiras, concordamos nese aspecto, as que están en estado de abandono, e aí sí é onde deberíamos preocuparnos, onde debería o Concello intervir para procurar unha mellor solución. Creo que o tema este non lle vamos a dedicar máis tempo, non estamos de acordo. Nada máis. Gracias, señor Outeiro. Sí, desde a BNG tamén pois non nos parece unha realidade este tema da ocupación. A verdade é que nos parece un problema inventado no que nada máis que pois hai un bombardeo constante de casos en non sei donde e efectivamente hai algún caso puntual, incluso de algún tipo de personas de ocupacións que incluso colgan pois as súas hazañas en internet e entonces chaman, a verdade que está todo moi magnificado e moi rechamante, pero se vamos á realidade o que ocurre é que hai xente sin casas e casas sin xente, e iso é o que hai que casar. E se vamos á realidade do Grove, dun parque de cerca de 6.000 vivendas, creo recordar, igual menos da metade están ocupadas porque as outras son segundas, terceiras, cuartas, quintas ou sextas residencias ou vivendas, e non vexo esa preocupación, porque senón aquí habría ocupacións todas as semanas, ¿sí? E hai xente que ven unha vez ao ano ou unha vez cada 2 anos ou 2 veces ao ano e non sei se ten este risco. Quen está gañando en todo isto?
pois as compañías de seguridade privada, as compañías de alarmas, as compañías que nos están bombardeando tamén con publicidade, que parece que un vais a ir a comprar o pan e cando veña de volta, pois xa lle ocuparon a vivenda, cousa que é completamente irreal. Entón, esta moción ou este tipo de publicidade, o único que está enchendo a conta resultados destas compañías de seguridade privada, hai que recordalo, de seguridade privada, e, por outra parte, quen ten que ter realmente medo en isto? Pois os que máis vivenda teñen acaparada, que son, efectivamente, os bancos, a Sareb, etc., que son os que sí que lle vai a vida en isto. E son os que son a man que manexa, porque é un sector poderoso, que non máis ser poderoso os bancos, e é un sector que manexa os medios de comunicación e manexa a opinión pública desde atrás e busca unha política que lle beneficia a él, facendo sentir ao cidadán de a pé ameazado. A ameaza que ten él, pois, ya inocula ao cidadán de a pé para buscar políticas que lle favorezan. E hai que recordar que estes bancos recibiron miles de millóns de euros de todos os cidadáns e o Estado llos dou sin, como contrapartida, pois ter accións deses bancos ou ter propiedades deses bancos e, neste caso, ter un parque de vivenda pública, de vivenda social, que poida facer casar ese grande problema que é que se siga vendo xente sin casa e casa sin xente, cando o artigo 47 da Constitución, creo recordar, di claramente que todo o mundo ten dereito a unha vivenda digna, ¿sí? Entonces o Estado non é capaz de facer valer ese dereito da poboación e, efectivamente, hai casos puntuais de ocupación de xente, por outra parte, que o que hai no Grove, pois me parece que son inmobles que non son de particulares, por lo tanto, parte da culpa desa ocupación habría que botarlla directamente a eses propietarios que fan de deixadez de funcións no coidado, no ornato, no mantemento desas vivendas, e máis, non pagan as comunidades, e hai moitos edificios donde os veciños conviven con pisos embargados polos bancos, propiedade dos bancos, e eses señores bancos non pagan a comunidade dos veciños, e son os veciños os que teñen que sufrir onerosamente neses edificios pois unhas cargas maiores de mantemento das instalacións, dos ascensores, etc. E por que non estamos pedindo unha lei para castigar a eses morosos, a eses bancos que non están correspondendo coa súa obligación de manter o ornato, de manter as comunidades, etc. Porque eso sí que é un grave problema para moitísima xente, moitísimo máis que as ocupacións. Moitísimo máis que as ocupacións son eses propietarios de múltiples propiedades que fan deixadez da súa función da propiedade. Entón, está moi ben que inste o Estado a protexer a propiedade privada, pero tamén haberá que instar a eses propietarios a que cumplan con as súas obligacións. Por lo tanto, non estamos de acordo con esta inoculación que se lle fai á poboación sobre a ocupación, non estamos de acordo en que a población xeral saque ningún beneficio en isto, senón que só intereses oscuros e poderes económicos potentes están detrás de todo isto. Por lo tanto, non lle vamos facer o caldo gordo aos bancos e aos incumplidores dos seus deberes sobre a súa propiedade privada, e sin estar en contra, por suposto, pois dos veciños que teñen as súas vivendas, etc., pois non vamos a apoiar esta moción. Nada máis. Ben, gracias. Desde o Grupo Socialista temos que decir que realmente nos xenera dúbidas o posicionamento respecto a esta moción, porque certo é un tema moi sensible, un problema para abordar con máis fundamento, e creo que en outras instancias que non a local. Eu creo que isto é un tema de Estado e que, tal como recolle a Constitución, hai unha serie de dereitos, porque se é certo que hai un dereito de acceso á vivenda, tamén é certo que hai o dereito á propiedade, non? A verdad que aquí confluyen opinións ou
sensibilidades que é moi complexo dirimir. Nós casi nos iríamos pola abstención dada a situación de que non temos unha opinión formada. É certo que hai situacións de propiedades de fondos buitre ou de bancos que curiosamente suelen ser os que teñen máis capacidade de desaloxar as vivendas, pero tamén hai moitas situacións de propiedades privadas de calqueira de nós que non temos esa capacidade e que temos que convivir, e tampouco creo que sexa unha defensa, unha ocupación á forza dunha vivenda. Por certo, me comentaba outro día unha persona que si ti foras propietario, non tiene propiedades, pero bueno, vamos a poñer propietario de un piso, dun inmoble, é ocupado por unha xente, estás obligado a pagar todos os servizos dese piso ata que ti o podas desaloxar, é dicir, xa non é que che ocupen a vivenda, é que tens que pagar a agua, a enerxía, os costes de comunidade, etc. Home, penso que a xente que vive esta situación habría que mirar casos, claro, nós non podemos analizar todos. Aquí no Grove, que nos saibamos, temos 2 casos de ocupación ilegal, de ocupación de 2 inmobles. Certo é que polo menos un está en total abandono, pertence a unha entidade financeira, cal o Concello xa nos temos posto en contacto con eles en varias ocasións para que tomen medidas de que non se poda acceder ao inmoble de forma tan sinxela como se está facendo, e que moitísimas veces xa tuveron que acudir as forzas de seguridade, tanto policía como Garda Civil. E respecto á propia moción presentada polo Partido Popular, a nós nos xenera moitas dudas. O punto primeiro, instar ao Goberno local a elaboración dun plan municipal contra a ocupación ilegal de vivendas co fin de asegurar a devolución dos inmobles ocupados ilegalmente aos seus lexítimos donos. Competencia municipal nos parece moi complexa, diría que incluso xurídicamente non temos esa capacidade, e desde logo o que sí non é, e creo que hai que retirar, e senón aquí está o señor secretario que nos pode aclarar, o punto terceiro, instar ao goberno a que a xente non pode empadroarse en vivendas ocupadas para non recibir ditas axudas municipais. Bueno, tanto é así que me corrixirá o señor secretario. Creo que, igual estou confundido, pero eu creo que eu poderíame empadronar debaixo dunha ponte aquí no Concello. Consultei nunha, non falo por falar, consultei unha vez por unha persona que levaba empadronamento aquí no Concello de Grove e me dixo que sí, que eu como veciño teño dereito a ter un é que hai un problema ahora mismo aquí no Concello do Grove, non é a ese nivel, pero alguén que alugou un piso, non pagou, empadronouse ali co contrato de aluguer e nunca pagou o aluguer, nunca viveu aí e sigue empadronado aí. É dicir, é un tema moi complexo que é unha normativa estatal. O empadronamento realmente nós aquí tramitamos, pero non é o Instituto Nacional de Estadística e non é... sí, Cicedoche, claro. Simplemente este empadronamento realízase de acordo coas normas estatais, non? Está o Reglamento de Población e Demarcación Territorial, en os requisitos, e comproba os requisitos que ven aí na normativa, que documento acreditado de identidade, libro de familia, título que lexitima a ocupación da vivenda, outros documentos análogos. Simplemente desde o registro se comproba que se cumplen estes requisitos e se empadrona de acordo coa normativa que hai estatal. Non podemos decidir se empadrona unha persona ou non. Simplemente comprobar os requisitos reglados que se establecen na normativa e se adoptan as resolucións de acordo con estas instruccións e normativas estatais. Gracias pola aclaración. Por lo tanto, este punto terceiro sí que non se pode cumplir, porque, como dicimos, é unha norma totalmente estatal e que nós o único que facemos aquí é certificar que se cumplen os requisitos que establece esa norma e facelo trámite. E xa lles digo, o punto primeiro nos xenera moitas dudas de que se poda facer, porque tampouco é unha competencia municipal. Ahora ben, certo é que o problema de fondo existe, está afectando a moitos veciños, a moitas veciñas, a moitos ciudadanos,
E a nós sí que nos gustaría desde o goberno local trasladar esa preocupación ou esa sensibilidade. Hai moita casuística e hai moitas situacións, certo é o abuso dos fondos buitre, traballos e accións para botar a desaloxar un edificio totalmente, claro que sí, pero tamén hai outras casuísticas que tamén deberíamos analizar. En todo caso, nós creo que sí habería que instar ao Goberno e ao Congreso dos Diputados a que fixeran un estudio e unha reforma e unha proposta que permita, bueno, polo menos aliviar ou solventar este problema que empeza a ser importante e que xenera moitas sensibilidades. De tal xeito que, primeiro, recomendamos ou propoñemos, non sei, que o punto terceiro sí que se elimine porque non é competencia municipal, o primeiro non xenera moitas dudas, e en todo caso este goberno que vamos a facer é absternos a esta moción do Partido Popular. Señora Castro. Sí. A verdade é que me sorprende os comentarios que fixeron os meus compañeiros da oposición. Parece que non deben estar ao tanto. O alcalde sí que sabe, por iso fixo a exposición que fixo, sabe realmente de certas problemáticas que estamos a vivir aquí, e non estamos a falar de un caso puntual, estamos a falar de que hai un lugar en concreto que se empezou ocupando por unha persoa e agora están, se non me equivoco, 12 persoas. E sobre todo, eu non traería, ou nós, digamos, non traeríamos esta moción aquí se non se nos transmitise por parte dos veciños que viven nesa zona a inseguridade a que están eles sometidos, porque realmente, ao final, aí pasan moitas cousas. Lóxicamente, este non é o foro para falar de certas cuestións que pasaron recentemente, pero non podemos poñer a vista en outra cousa, senón na problemática que hai aquí. Que queremos nós con esta moción? Que de algún xeito que sea competencia do Concello, como pode ser o feito de garantir que se tapien esas vivendas e instar os propietarios a que fagan de tal xeito que impidan a entrada de xente que non que pretende ocupar a vivenda. Eso sí o pode facer o Concello, e hai certas cousas que se podría facer máis e incidir máis neste aspecto, precisamente para evitar esa inseguridade. E xa digo, é que recentemente houve un caso que tiveron os propietarios de vivendas que están pola cercanía, tiveron que chamar a policía con todo o que ali estaba pasando. Entón non podemos poñer o foco en outras cuestións e decir que isto non é un tema importante. Lóxicamente, dentro do noso Concello non é tan gravoso como o mellor en outros, pero sí que temos unha problemática que deberíamos correxir, e por parte do Concello que se poida facer, pois benvido está, non? E sobre todo, xa digo, instar a esos propietarios a que fagan o cumplimento das funcións. Si quere, no punto terceiro, señor alcalde, si dice que non é competencia súa, podemos poñer, instar ao goberno digamos, central, que a xente, non sei se, neste caso entendo que é competencia do goberno central, podemos facer esa modificación si ve que é máis procedente, pero polo resto insistir en que é un tema que temos que correxir para que non teñamos que botar despois as mans á cabeza, vale? Nada máis. Moi ben, gracias. Pois, se non hai máis intervencións, procedemos a Sí, señor Outeiro. Aclaro das cousas. Gostaríanos saber que falouse de dous casos no Grove. Un, creo que coñecemos todos, que era unha instalación inda que privada, pois prestaba un servicio social e comunitario que efectivamente foi embargado por un banco e agora non está facendo ningún servicio social nin comunitario. Por lo tanto, vemos que esa propiedade, pois, en vez de manter esa actividade ou dar unha contraprestación semellante ou manter a infraestructura, pois efectivamente pois converteuno en pois un foco de inmundicia, e con este problema asociado que efectivamente preocupa a moitos veciños e estamos con esos veciños, para que entonces a quen hai que chamar a atención é esa propiedade privada que exerza el o desaloxo e que poña a traballar esa instalación, que a recupere e que a revirta a función que tiña.
Non sei cal é o segundo foco que velar e tal. Non sei cal é o segundo foco, se nos poden informar. Si... Hai un tema de protección de datos que non ven ao caso. Se quere despois, ao cabalo... Sin dar os nomes, pode dicir, pois é unha vivenda privada, tal, non sei que... É un edificio... Non ten por que dicir nin a rúa, nin nada. É un inmueble que ahora mesmo está en construcción, se está sin rematar. E outro creo que todos estamos falando do mismo inmueble. Está en xuicio. Está nun contencioso moi fuerte e aí é difícil decidir. Por certo, aclarar, xa que me pide unha aclaración, no outro inmoble que creo que estamos falando e non podemos dar datos por protección de datos e polo tanto é unha cuestión moi sensible, como dicía antes, desde o Concello sí que nos puxemos en varias ocasións, pero en varias ocasións por activa e por pasiva en contacto con a entidade financeira para que tome medidas. Certo é que sin un resultado óptimo seguiremos insistindo porque, como decía, hai boa parte desta exposición e desta moción que compartimos e consideramos que non podemos vivir de espaldas a un problema. Certo é, hai unha cousa que deberíamos de matizar e como non temos formada esta opinión desde o goberno, porque ademais podemos claramente con unha competencia superior á nosa, por eso tomamos esa decisión de absternos. Pide a palabra a señora Castro. Perdón. E despois aclarar unha cousa, que ademais isto levo denunciado o BNG en bastantes convocatorios electorais, que en concellos do PP había xente empadronada en transformadores eléctricos de Fenosa, había xente empadronada en depósitos de agua, etc. Calquer rollo que tuviera número, e empadronaban ali a 10, 12, 15 persoas. E aparecían os votos despois, curiosamente. Por lo tanto, o de poderse empadronar en calquer lado... Nada máis. Solicita a palabra a señora Castro, cedémoslle e despois xa procedemos a votar. Mire, eu penso que isto é un tema serio e que realmente é bo que tomemos as medidas oportunas no noso Concello antes de que teñamos que botar as mans á cabeza. E vou contar un exemplo que a verdade é que cando un fala neste caso coa propietaria dunha vivenda aquí no Grove, che cae a alma aos pés porque realmente que tes un sentimento de impotencia. Isto é un caso que seguramente ocorre en máis medida aquí no Concello, pero un exemplo, unha propietaria que ten unha casa que de repente alquila a unha persoa que se empadrona nesa casa e que, bueno, pois lle paga o aluguer durante 4 meses e despois deixa de pagalo. Saben vostedes canto tempo tardou a propietaria en recuperar a súa casa? Entre xuizo vai, xuizo ven, xuizo vai, xuizo ven. 2 anos. E tiña que seguir pagando religiosamente os gastos da vivenda. Eu penso que iso non é xusto. E é unha cousa que temos que ter en conta. Pero seguramente pasa en máis dunha ocasión. Eu sei deste caso, sei de 2 en concreto. O alcalde mencionou fai un momento outro que seguramente tamén é coñecedor e seguramente se nos poñemos a tirar pois isto aparecerían moitos máis e a eso nos referimos, por eso traxemos esta moción aquí. Procedemos á súa votación. Votos a favor? 2 do Partido Popular. Abstencións? 9, 11. PSOE e BNG. En contra? 2 Esquerda Unida. Queda... No, 2 votos do PP. Hai que repetir votación en caso de empate, decía o alcalde de calidad. Porque hai empate. 2 a favor e 2 en contra. BNG e o PSOE nos abstemos. Procedemos a votar de novo. Sí. Sí, porque, bueno, non nos abstemos. A ver, votos a favor desta moción? 2 do Partido Popular. Abstencións? En contra? E ahora le toca al señor alcalde decidir. Que facemos? Póñase do lado dos veciños. Sempre, pero eso sempre, pero pois nos abstemos porque non tiñamos claro votar sí, non tiñamos claro, o que sí que tiñamos claro era non votar no, polo tanto
Ai, madre mía. Estou facendo, ainda que creades, unha consulta telemática cos meus compañeros. A ver, venga, que vamos ben de tempo e non vamos a perder o tempo por isto. Ben, vou exercer o meu voto, que, bueno, son as situacións dos plenos, pero non teño unha opinión de tomada. Dixeno antes, os meus compañeros de goberno, uns opinan que non, outros que sí. Teño que matizar, creo que é un tema moi sensible, e eu quero aclarar o meu sentido do voto nun sentido. Vou votar a favor, pero por unha simple razón, porque creo que hai que instar ao Goberno, ao Congreso dos Diputados, a que traballen en este sentido claramente e resolver un problema. Dito isto, o problema, como decía antes, eu sí quero poñerme ao lado dos veciños e das veciñas, un propietario individual particular, que eso creo que pode ter un problema, aínda que creo que o dereito de propiedade sempre está salvado. Ahora, tamén quero deixar moi claro que os fondos buitre e os bancos que teñen esa capacidade de poñer en marcha accións para non desaloxar ocupas, como se suele dicir vulgarmente, senón para desaloxar a xente que leva anos vivindo e pagando unha renta religiosamente, pois a verdad é que non me parece xusto, porque ese sí que teñen capacidade máis que suficiente para desaloxar. Pero é certo que hai que resolver en este país o problema da vivenda, porque vos dicían vostedes, hai moita vivenda baleira e moita demanda de ocupar vivendas. Bueno, vamos a instar ao Goberno a que se poñan a traballar en este sentido e intentar aprobar unha legislación que favoreza aos máis necesitados e aos que peor se poden defender. Con esa matización exerzo o meu voto a favor, polo tanto queda aprobada a moción do Partido Popular. Temos ahora, que conste que isto me vai a costar un tirón de orellas de algunha compañeira de goberno, pero o asumo perfectamente porque aquí eu, ao final, tomo a decisión dos meus compañeiros. Temos unha moción de urxencia por parte do BNG, igual que antes, procedemos á votación a urxencia para incorporala no orde do día e despois tratarémola. Votos a favor da urxencia, queda aprobada por unanimidade, polo tanto debátese. Señor Outeiro, ten a palabra. A verdade é que é unha moción práctica, moi cortiña e pouco custosa, creemos, polo tanto, e que lle vai a mellorar pois a vida a moita xente, e paso a facer a exposición de motivos que, pois, debido ao protocolo do COVID unido á carencia de persoal sanitario, os usuarios enfermos que acoden ao Centro de Saúde do Grove deben agardar no exterior. Como avanzamos para as estacións frías, esta espera a intemperie, a parte de molesta en sí, contribúe a agravar a situación de moitos pacientes, nenos e maiores sensiblemente, con febre, problemas respiratorios e outras enfermidades. Para a maioría das enfermidades está contraindicado os trocos de temperatura, o frío, a humidade e a choiva. Por iso, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación o seguinte acordo: que se dote urxentemente a entrada do Centro de Saúde do Grove dunha carpa ou cuberta provisional coa altura e dimensións necesarias de xeito que protexa da choiva aos usuarios que esperan fora. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Ben, lógicamente vamos a apoiar esta proposta. Creemos que xa o propio Centro de Saúde debería ter unha estrutura que pechase a entrada toda, que cubrise a entrada, que está de acordo. Moitas veces tenme comentado o persoal de ambulancias que chegan coa persoa á zona do centro médico, baixan, chaparrón de auga, entra empapado para dentro, non? Digo que non é lógico e non ten ningún sentido. Máxime agora, co restriccións que se están poñendo polo COVID, que ten que agardar a xente fora, as veciñas e veciños, entón é totalmente lógico que se teña que facer. Certo tamén que debería ser a Xunta quen debería facer este tipo de actuación, pero creo que dende o Concello, ante a pasividade dos órganos autonómicos, o mesmo que lle dixemos cando foi dos centros educativos,
tamén creemos que debería asumir esa poñer unha carpa e automáticamente instar a Xunta a que adecente eso con algo máis sólido e permanente para abrigar aos veciños e veciños que acuden ao centro médico. Nada máis. Si, pola nosa banda tamén apoiar esta proposta, porque obviamente todos sabemos cales son a situación pola que estamos pasando e lóxicamente, hilado ao que dice o señor concelleiro de Esquerda Unida, tamén nada desto ocorrería se tivéramos un centro de saúde en condicións e, polo tanto, é un tema tamén importante a ter en conta por parte deste goberno para que desatasquen dunha vez por todas o pexón e poidamos levar a cabo o centro de saúde que tanto necesitamos neste concello. Moitas gracias, señor Caneda. Boas noites, pois certamente si é unha infraestructura ali afora que si creemos necesarias, tal e como se están vendo as cousas e coa situación que estamos vivindo, si sería necesario ter unha cobertura, non algo que cerre perimetralmente, nin que feche, porque entón sería salir dun souto e meternos no outro, para, por lo menos, a protección da choiva das persoas que teñen que acercarse ao centro de saúde. Pero tal como falaba o concelleiro de Esquerda Unida, eu creo que sí que poderíamos añadir, mesmo apoiando tal e como está, poderíamos añadir un punto máis dentro da moción, no sentido de solicitar, pois se aproban, se non aproban, solicitar que esas infraestructuras o seu mantemento, xa que están dentro da área de influencia do propio centro e son para uso único e exclusivo e debido á situación sanitaria que estamos vivindo, a Consellería de Sanidade faga o aporte suficiente de cartos tanto para a súa instalación como para o seu mantemento, por pedir que non quede. Entón, se estades de acordo, poderíase añadir ese punto dentro da moción. Sí, parecenos ben que se faga ese engadido, pero eu casi faría como fixeron vostedes co do auditorio. Decir, vaise facer sí ou sí, se vostedes queren colaborar, colaboren e veñan e se vexa que están a favor dos pacientes e dos usuarios e os veciños da Grove, senón se executará municipalmente, porque a beira rúa, quero entender que é municipal, o terreo onde está o centro de saúde tamén é municipal. E se ben é certo que o edificio fixo o ISM no seu día e agora pois está como cedido aos Sergas e tal, non sei que, e nun futuro supoño que se retrotraerá outra vez a ser municipal, polo tanto está ben que se pida onde sexa, tamén se pode pedir a Bruselas e a Madrid e a Portugal, porque a veces tamén os portugueses tamén veñen nos visitan e se enferman e o usan, pero o importante é que se faga xa, vale? Moitas gracias. Ben, alguna intervención máis? Añadido, eu fixen aquí un pequeno escrito de como poñelos, se estades de acordo, pois pasamos á Secretaría. Solicitar a xerencia do EOXI ou a Consellería de Sanidade, pode ser directamente a Consellería de Sanidade ou a Sergas, o aporte económico suficiente para acometer esta nova infraestructura e o seu mantemento necesaria pola situación sanitaria que vivimos, estando o mesmo dentro da área de influencia do propio centro de saúde e sendo este dedicado única e exclusivamente ao cuidado e benestar dos propios doentes. Non, pero digo, porque na moción habría que añadilo antes de votarlo, claro. Segundo o ROF, non? Cando se presenta unha emenda, os termos da votación teñen que quedar totalmente claros antes de proceder á realización da votación. Me gustaría engadir que isto ten que ser sin prexuízo dos procedementos de contratación que deban tramitarse municipalmente. Non debe entenderse como unha actuación directa xa porque se aprobe neste pleno, senón que teñen que tramitarse e aprobarse os gastos correspondentes. Non? Eso quero deixar constancia disso. Que debería tramitarse previamente no expediente municipal, no caso de levar aparellados gastos ou contratacións. Que non estou entendendo. Sí, o que ven a dicir é, a ver, que a moción se aproba, pero a execución do acordo desta moción ten que levar un procedimento municipal de contratación, abrir un expediente, primeiro ter o crédito económico para ter os informes favorables e proceder á contratación do que sería unha carpa ou
ou unha instalación similar. Claro, lóxicamente, a moción nos compromete, pero hai un procedimento ulterior que se non hai crédito ou expediente non se pode facer así porque se de hoxe pa mañán, non? É un pouco a advertencia que nos está trasladando o secretario, que nos parece moi pertinente. Por lo tanto, engadimos esta emenda que nos traslada o concelleiro Caneda, concelleiro de Sanidade, despois ya facilitará así redactada ao secretario para que a incorpore, ainda que queda ahora queda gravada, eso é o que me quería referir, e o ponente remata e votamos. Sí, bueno, eu antes de nada agradecer ao apoio da moción. Nós o que queremos é que isto se faga canto antes, polo tanto, efectivamente, co tema que quería decirlo antes, o tema de permisos, licencias ou acelerar prazos, pois o máximo posible, facer o tal, pero se a Consellería non contesta tal, facelo de xeito municipal, e como estamos pedindo algo provisional, de feito eu sei que o Concello ten algún tipo de carpas xa que se poderían instalar, carpas de tela, etcétera, e eso, que a xente este debaixo dun teito, que menos que para un enfermo que teña que estar a cola, pois que polo menos que este debaixo dun teito, e eso, e se a Consellería non fai, porque a veces cando hai cousas de urxencia o Concello subsidiariamente pode cometer obras e despois pasarlle a factura á Consellería. Por lo tanto, que se axilice e que se tome pois a acción política para facelo o máis urgentemente posible, e o beneficio é para os veciños do Grove, para os usuarios, e acelerar ao máximo todos eses prazos. Nada máis. Moitas gracias. Votamos, polo tanto, votos a favor da moción do BNG. Queda aprobada por unanimidade dos presentes. Ben, e pasamos a rogos a preguntas. Son as 10:08. Vamos, parece que a cumplir incluso o estado de alarma. Basta que diga isto para que nos den as 12 da noite. Ben, pido que aqueles todos que teñan rogos e preguntas soliciten a palabra. Señor Otero. Sí, bueno, como consideraba que isto iba a durar hasta as 12 da noite, é verdad que non preparei moitos. teño simplemente tres, non? Bueno, un é, xa o dixen durante a exposición dos orzamentos, que é que ainda sigo esperando pola información sobre a contratación dos que están agora, digamos, de monitores da pista de pádel. Non recibín, o sea, quedouseme en chamar e avisou, pero non se me dou chamado. Sobre a ordenanza de patinetes, que tamén o comentei o pleno pasado, foi xa unha proposta de 2019, indicar que agora hai unha instancia xa da Dirección Xeral de Tráfico onde deixa en mans dos concellos a competencia e orden de que teñen que regular esta circunstancia. Entón, creo que xa advertín hai un ano e agora creo que xa se bota en riba esa cuestión cando se podía ter acelerado ese tema, non? E o último, xa dixen que iba a ser breve, varios veciños da Castelao, da 14, indícannos que levan meses esperando pola activación dos seus teléfonos para o acceso á rúa, para que se tal, polo que nos indican que a tarxeta agotou a memoria e que xa non hai máis acceso a máis mandos do teléfono, me refiero, que xa non lle admite máis números, entón que non poden dar máis permisos de acceso a través desa aplicación. Tería que ser xa a través dun mando que debería mercar cando se está ofrecendo un servicio gratuito. Entón non preguntamos cal é o motivo ou se vai a solucionar esta situación. Señora Castro. Sí, nós tiñamos aquí algún tema anotado, por exemplo, saber cando se vai a arreglar o salón de plenos, porque a verdade é que dá un pouquiño de pavor entrar aquí, tal e como está esta situación, e levamos xa meses con isto. Xa nos contarán a ver si hai opción ou que teñen vostedes en mente con respecto a eso. Saber tamén como vai o tema do pexón, a ver si, bueno, decía que se iba a probar a levar en febreiro, marzo, e que despois que viña en outubro, e xa estamos en outubro, e seguimos sin saber
nada en absoluto sobre o tema. Tiña tamén aquí un comentario que a verdade é que nos sorprendeu bastante e que houve bastantes queixas que nos transmitiron, é que co tema das obras da Avenida de Beiramar nos preguntamos por que razón non se trasplantaron as árbores que estaban e que se dedicaron a arrincalas, sobre todo árbores ademais moi custosas, e vostedes que proclaman tanto o seu apoio ao medio ambiente, nos sorprendeu realmente que non tiveran en conta este tipo de accións a levarse a cabo con estas obras. Tamén un tema importante que queríamos solicitar, a rúa Xesteiriña cada vez máis está en mal estado. A verdad que circular por aí se fai bastante complicado, e bueno, eu penso que supoño que iso é competencia municipal, esa rúa en concreto, e que poden ter, digamos, destinar unha partida para poder arreglar esa rúa, a igual que tamén un tema que comentaron nestas últimas xornadas marisqueiras que fixeron dende Engroves. A xente que puido visitar o destacamento coincidiu prácticamente toda en que a baixada precisamente a ese destacamento está nun estado lamentable que leva bastantes anos así, e iso é competencia do Concello, non de outra institución. E un tema tamén, volvo a lanzar a pregunta á señora alcalde, a ver se a terceira me contesta, falta de apoio ás xornadas gastronómicas marisqueiras de Engroves, que ten que decir ao respecto con ese tema, e polo menos dé a súa opinión sobre eso e por que houve unha ausencia generalizada de todos os representantes deste goberno a pesar de ser invitados. E outro tema importante que queríamos denunciar é o uso, a tendencia a politizar as redes sociais do Concello. Non sei que política teñen vostedes, pero entendemos que as comunicacións que se fan dende o Concello teñen que ser doutro xeito diferente ás que vostedes están falando, ou polo menos cando fagan comunicados non o fagan no nome do Concello do Grove, porque o Concello do Grove somos todos os que estamos aquí sentados e o mellor hai certas cousas nas que non estamos de acordo, polo tanto que fagan vostedes o favor de politizar menos esas redes sociais, e se queren usar cousas para facer políticas, fagan dende as súas propias páxinas de partido. E nada máis, moitas gracias. Sí, eu teño unhas pouquiñas e despois o meu compañeiro ten algunha máis. Recibimos queixas da atención telefónica do Concello, que chaman para solicitar algún servizo e non hai operadora. Se non sabe vostede a extensión, primeiro sale unha voz pregrabada con tal e despois queren falar co operadora e só o teléfono non colle nadie e salta. Non nos parece de recibo que en tempos de pandemia, onde se lle pida a xente que minimice as saídas, de que faga todo telemático, que faga todo por teléfono, e que o Concello non teña pois o servizo de atención telefónica para axudar a facer xestións e para resolver problemas de moitos veciños, pois non o teña reforzado. Non nos parece de recibo. Por outra parte, tamén algo relacionado ao Concello, que é o Servicio de Información ao Consumidor, que parece que están derivando a xente que vaya a Pontevedra. Que queríamos saber que pasa con iso. Despois, efectivamente, o mes pasado fixemos un rogo tamén falando dos mandos e códigos da aplicación para entrar na Rúa Castelao. Se nos comentou de que non coñecían de que houbera ningún problema, pero os problemas persisten e hai moitos veciños que teñen problemas para acceder aos seus garaxes na Rúa Castelao. Despois tamén recibimos moitas queixas polo tema bueno, xa o calificaremos cando este en marcha, pero por agora pois parece o desastre de Beiramar, porque hai unha ocupación total,
hai moreas de escombros sin vallas regulamentarias, os nenos acceden ali, a xente tal, parece que a empresa se está forrando moitos cartos en seguridade, en poñer, en dirixir ben a obra, en poñer as vallas de obra pois homologadas, etc. E efectivamente, e ademais, xa digo, o resultado vai ser ver despois, pero que a verdade é que parece que a reducción do paseo pois é máis que alarmante. Se a eso lle sumamos tamén que os árbores retirados pois non son trasplantados, se a eso lle sumamos de que se quere pois apoiar a mobilidade dos peóns e da xente en bicicleta e en unha mobilidade máis ecolóxica e non vai quedar espacio, pois a verdade é que estamos pois moi asustados co que está pasando aí. E máis, hai xa xente que plantexa si a fonte dos cabalos vai a permanecer ou non, porque xa non o teñen tampouco moi claro. Por lo tanto, queríamos que nos indicaran pois os térmicos desta presunto atentado contra pois un deseño dun paseo marítimo que se fixo pois creo que nos anos 90 ou creo recordar, terá uns 30 anos e que era pois no seu día envexa de moitos lugares e que agora pois parece que vai gañar o asfalto e os coches e vai a perder pois esta mobilidade peonil e ecolóxica. Despois temos moitas queixas de, non sei se é o mesmo vial que citaba a voceira do PP, que é o vial de acceso a Edar, pois que está que dá servicio aí tamén a unha cetaria e unha industria, incluso antes xa. Que vai hai peatón, despois a última porque hai que salvar un regato. Bueno, esa, pero vale, pois eu entón falo da desa do acceso a Edar, a parte que está asfaltada, que está pois desastrosa, e tamén recibimos moitas queixas do acceso ao extremo do Grove, ao Carreiro, a zona de Baleela, que tamén está imposible, ademais é unha zona que non ten iluminación, por lo tanto de noite pois hai uns socavóns, unhas fochancas terribles e que tamén necesitarían unha actuación urxente. E por último, gustaríanos que se posicionara ante a concentración que houbo onte nas portas deste edificio pois para buscar unha solución ao alarmante, lamentable estado da atención do noso centro de saúde e pois decirlle que unha das cuestións que se demandou foi que o Concello poña a disposición da Consellería inmediatamente no máis breve prazo posible un terreo para que a Consellería non lle bote o balón no seu tellado de que non fai un novo centro de saúde do Grove porque o Concello non lle pon a súa disposición o terreo. Por lo tanto, a pelota está no seu tellado e debería de sacala o antes posible. Por lo tanto, tamén nos gustaría que se posicionara ante ese envite que ten por parte da Consellería e por parte de todos os veciños do Grove que están reclamando unha atención sanitaria digna e de calidade. Nada máis. Moi ben, gracias, señor Torres. Sí, sobre a obra de Beiramar xa comentou o meu compañeiro. Bueno, eu só rogaría que ese montón de escombro que se retirara o antes posible xa por visibilidade dos propios críos que cruzan tanto para o parque como para coller o autobús. E despois hai unha pregunta no aire de se vai facer un carril bici no pequeno paseo que queda agora, para que eu responda aos veciños, non a min. E despois no anterior pleno xa preguntarei tamén pola situación da falta de psicóloga no servicio de SPAD e quería saber en que situación estaba a contratación dese servicio, nada máis. Señora Doviño.
Hola, boas noites a todos. Con respecto ao arranxo do Salón de Plenos, estamos valorando meternos en un arranxo superior ao que foi a desfeita do chan e as humedades do teito. Estamos estudiando unha reforma un pouco maior que incluía a indemnización do seguro. As obras de Beiramar, trasplante de árbores. Eu personalmente estou moi implicada co tema do medio ambiente, entonces certas dudas non as asumo. O sea, me parece increíble que calquera de vostedes pense que os técnicos do Concello e eu mesma personalmente non fóramos quen de trasplantar as árboles que servían para trasplantar. Paréceme increíble, increíble. Eu non vexo nunca aplaudir cada vez que se dice que se están poñendo árbores novas autóctonas no Monte Central, castiñeiras, nogueiras, mazanceiras. Non os vexo nunca. E por aí non, as árbores que se retiraron foi porque non estaban en condicións. Porque sempre que se fixo unha obra no Concello, se trasladou os árbores. De feito, os árbores que estaban aquí na Praza do Corgo trasplantáronse todo, están todos vivitos e coleando no Monte Central. O que non se pode é intentar trasplantar un árbor que xa ten as raíces debaixo do paseo e que xa están chegando ao muro de contención do mar. Eso non se pode facer. Estou botando unha bronca porque é verdade que me parece penoso que alguén pense que o que se sacou servía para volver a trasplantar, porque se fixo sempre. E está vixiado polo técnico de medio ambiente, polo encargado de obras e servicios e por máis xente aínda. Porque os da obra aínda lle dou moitísimo máis traballo cortar a árbore que trasplantala, porque tuvo que desplazar unha máquina para intentar facer triturar toda a madeira que tiña esa árbore. Por outro lado, o tema de seguridade e saúde, o director de obra e os coordinadores están vindo semanalmente, a veces incluso 2 e 3 veces por semana, e non que eu sepa, mañan consulto, non teñen anotada a min, non me indicaron que houvese peligro de algo. O escombro que está acumulado ali é precisamente para ser o máis medioambientalmente sostenible e vaise a triturar ali. Vai haber unha máquina especial para triturar ese escombro aí e sacalo xa en condicións, porque o que poida valer para facer aporte na propia obra, para facer a caixa da propia obra, pues vamos a intentar que se utilice o máximo posible, porque evitamos desplazamientos de camións, evitamos, pues, contaminación ao fin e ao cabo. Todo o que se poida facer en obra, vamos a tratar de facelo en obra. A rúa Xesteiriña, pois, sí, estamos esperando a que veña o camión de bacheo para intentar mellorala un pouco, igual que o resto. Veñen a partir da próxima semana porque hubo mala suerte as veces que viñeron apenas pudo aproveitar polo que coincideu con mal tempo. Atención telefónica do Concello, hai que decir que 2 días se colgou o R, estuvemos todos sin servicio, e seguramente coincideu que a xente que protestaba porque non se lle colleu o teléfono que foi ese día. Colgouse totalmente tanto internet como a línea telefónica. Hai unha persona agora a máis de reforzo no edificio administrativo para
organizar un pouco as citas, coller o teléfono e organizar a fila de espera para o acceso. Si se reforzou. Seguramente coincideu co caída de R. Un día, unhas horas, pero a mañán do pasado verres me parece que foi, no? O do xoves, imposible. Casi todo o personal se foi a teletraballar. Non teño... Con respecto ao acceso ao carreiro, señor Outeiro, decirlle que se informe, os propios técnicos teñenos prohibido actuar aí, porque é unha urbanización privada, non está recepcionada e nós non podemos actuar aí. Por iso non hai luz e por iso non se asfalta. O Concello non é propietario deses accesos. Témolo feito, bachear algunhas veces, pero advertíronos de que non debemos facerlo. Con respecto ao carril bici, pois na obra ahora mesmo non está contemplado, pero o Goberno sí que ten contemplado facer o carril bici e foi unha das nosas propostas na campaña electoral, como ben saberán. Sí hai espacio para facelo carril bici, non carril bici que nos gustaría, pero algo que fose compatible cos peatóns. Creo que non hai nada máis. Pois creo que tamén dixeron que non era nosa, Pois volverei a intentalo e tratarei de pedir o acceso a edad. Bueno, pois eso, o que dixen que se trataría ahora que ven o camión bacheador a semana que ven e mellora o tempo, se podemos acceder, porque nas últimas ocasións chovía e había moita poza e eso non podíamos mellorar eso. Moitas gracias. Ben, alguna intervención máis dos compañeros, non? Entonces, primeiro, información do pádel. Eu tiña por pechado de que o Concello de Deportes falou con vostedes sobre o tema, pero se non foi así, volverei a insistir. Vale, pois yo pedirei. Tomamos nota da ordenanza de patinetes. Xa é certo que temos aí unha ordenanza municipal de tráfico e teríamos que facer algún anexo ou algunha modificación e adaptala, por lo tanto estamos pola labor totalmente. Nos poñeremos a elo. Respondo o tema de Castelao co acceso aos pivotes. A mí me consta que se actualizaron todos os accesos móviles o 8 de outubro e máis, se non me falla a miña información, temos máis de 200 números disponibles, polo tanto non é un problema de saturación, e é certo que a actualización se fixo o 8 de outubro, pero volverei a insistir e a preguntar, porque daba por feito que isto xa está regularizado e funcionando. Falta de apoio ás xornadas marisqueiras. Mire, me di vostede que nos convidaron. Un convite á presentación das xornadas marisqueiras nun barco ás 12 da mañán dun martes, e ese convite entrou no Concello do Grove ese mismo martes ás 11:30. Tiña a axenda totalmente ocupada, e desde logo a persona que me leva as citas, as reunións e a axenda, o que me informa é exactamente eso. Entrou media hora antes de que se fixera. E me parece moi ben que Engrobes teña iniciativa, Engrobes ou calquera outra asociación que teña iniciativas e eventos. O que necesita este pueblo son dinamizacións, polo tanto, unha boa iniciativa. Non sei que resultado podo ter de cara ao turismo, de cara á atracción de turistas, pero desde logo, benvido Engrobes a iniciativas como estas, claro que sí. Por suposto, a mí me gustaría que esa mesma iniciativa e esa colaboración se fixera do mesmo xeito na próxima Festa do Marisco 2021, se podemos celebrar, que vou a pedir a participación clara de Engrobes
en termos de colaboración, de participación, pero tamén en termos económicos, porque creo que tamén é importante que todos colaboremos e o sector empresarial ten que estar tamén apoiando a Festa do Marisco en ese sentido. O uso das redes, ao fin e ao cabo, son as redes do Concello do Grove, do Concello do Grove trasladamos noticias e desde logo Concello do Grove é un área, un espazo onde o goberno e todas as súas actividades e áreas se traslada para el, polo tanto toca xestionalas a nós e desde logo creo que na maioría das veces, por non dicir sempre, o que ofrecemos aí é información aos veciños e compartimos, claro que sí, notas de prensa que este goberno traslada e emite e publica. Si eso significa verter determinadas opinións, pois claro, porque moitas das informacións que trasladamos e compartimos en esas redes pois levan a opinión do goberno respecto a determinados temas. A Oficina do Consumidor é certo que estamos tendo algún problema, igual que en outras áreas, de déficit de persoal, porque, bueno, como ben saben, a Oficina do Consumidor está vinculada á xestión de unha persona, de un traballador, que leva un certo tempo de baixa e, polo tanto, non temos a capacidade de sustituílo ni a capacidade de complementar ese servizo. Polo tanto, derivamos a outras oficinas de atención ao consumidor porque non somos capaces de atender aquí pola baixa da persona que ali o leva. Mire, señor Outeiro, non vou entrar no tema da concentración. Non vou entrar. Teño claro que a saúde aquí no Grove estamos peor que nos anos 80-70 e é necesario recuperar a atención primaria do Grove porque, como se está demostrando, é o primeiro filtro e o máis importante para traballar respecto da pandemia do COVID. E creo que no peor momento da pandemia do COVID a atención primaria en toda Galicia e moi concretamente no Grove está no peor momento da súa historia. Insisto, peor que cando tiñamos a consulta do médico aquí na cofradía, aquí atrás, no pósito, onde creo que lembrar que solamente había 2 médicos. Certo que daquela a sanidade pública non se estilaba en este país e había algún médico privado, pero había 2 médicos, e lles falo xa de 45 anos tranquilamente, ou máis, 50 anos. Aí estaba detrás, como se dicía no pósito, detrás da cofradía, unha pequena estancia, e aí nos atendían os médicos. Pois estamos igual que en eses anos 70. Cree vostede que como responsable deste goberno estamos satisfeitos de como se está desenvolvendo a sanidade pública aquí no Grove? Pois claro que non estamos. Ahora, non vou entrar a valoracións en actos políticos de outros partidos. Entonces, como comprenderá, defensa da sanidade pública sempre, actos políticos de partidos determinados, pois non a vou valorar, lóxicamente, cada un que considere que leve adiante a estrategia política que considere. Ademais, cando ese partido fai un anuncio de concentración sin informar, polo menos a este goberno, en ningún momento, que nos enteramos pola prensa e que se ve claramente que non hai interés en participación. Insisto, foi un acto político dun partido, me parece unha decisión tomada por ese partido, pero eu non vou mezclar eso co que realmente interesa a este goberno, e o que interesa a este goberno é a mellor sanidade pública e a mellor atención primaria que podamos ter. E agora mismo solamente se marca, é certo que un centro de saúde é novo e necesario, pero de nada nos vale o mellor centro de saúde construído se nos falta o fundamental, que son os recursos humanos. Polo tanto, primeiro obxectivo prioritario, porque hai pasiño a pasiño, primeiro obxectivo prioritario deste goberno, recuperar como mínimo o número de médicos para adultos e o número de pediatras que viñamos tendo durante todos estes anos, porque a día de hoxe, e aproveito ese rogo que me fai, ou esa pregunta, que realmente foi unha pregunta que me fai para dicir e comunicar aos veciños e veciñas que a día de hoxe só temos 3 médicos de adultos e corremos o risco grave e real de quedar sin pediatra no Grove. Ningún dos dous. 1.500 rapaces e rapaces cartillas pediátricas no Concello do Grove, corremos o serio risco de quedar sin pediatras.
Dos dous que hai se pretende amortizar un e o outro pide un traslado. Un se vai xubilar, o outro pide traslado. E parece ser que o Sergas, a maravillosa idea que ten é, bueno, o Grove só necesita un pediatra, amorticemos un. Polo tanto, donde cada pediatra podía ter 750 cartóns de pediatría, vai a ter 1.500. A situación é lamentable, precaria, e, como digo, volvemos aos peores anos 70. Na sanidade pública, con isto remato, pola sanidade pública do Grove a día de hoxe non pasou a democracia. Retrocedemos 50 anos. Si iso é a Galicia e o Grove que queremos do século XXI, desde logo este goberno non comparte, vai facer todo o posible, eso sí, da man do Partido Popular, de Esquerda Unida e do BNG, porque senón non valemos pa nada, ou vamos todos xuntos ou non valemos pa nada, da man de todos xuntos facer todo o posible para recuperar esa atención primaria. E despois, por suposto, esta mesma semana mandarei unha carta ao novo Conselleiro de Sanidade, que non coñezo, para pedirlle unha xuntanza e falar claramente da construción do novo centro de saúde do Grove. E, bueno, o tema da psicóloga do SPAD, sinceramente, llevou a trasladar aos servicios técnicos do SPAD que leva esa área, porque non sei ora como está a xestión de ocupar ese posto, porque, como ben sabe, é un servizo financiado ao 98%, perdón. Torres, o señor Torres, falou da psicóloga do SPAD. O tema da psicóloga do SPAD, a psicóloga que era Nieves xubilouse, e estamos no, como se chama, no proceso de, non sei como se chama administrativamente, de sacar o que sería a convocatoria para conseguir a unha persona por oposición para cubrir novamente esa plaza. Ese proceso estáse facendo, de feito, creo, non sei se xa estaban todos os informes ou faltaba só un informe para sacar a convocatoria. Ok, gracias. E por último, entre os rogos e preguntas que teño anotados, e creo que non nos deixamos ningún atrás, está o pexón. Agrádame moito que en diferentes plenos, en rogos e preguntas, Esquerda Unida, BNG e Partido Popular, pregunten polo pexón. Se preguntan tanto, é que teñen ansia de que o pexón do Grove saga adiante, que o voten e que o aproben. Polo tanto, ahora mesmo está pendente dun informe técnico. Cando completemos ese informe o expediente, traerémolo a pleno. Antes de finalizar o ano, ese é o obxectivo que nos marcamos este goberno. Maior interés que este goberno de sacar este pexón adiante creo que non ten ninguén. Igual sí, mais dubido moito. É certo que xa di moitas, porque son así, eu moitas veces me tiro á piscina e non me dou conta se detén agua ou non, pero bueno, asumo os costes que poda ter políticamente, pero desde logo a prioridade número 1 deste goberno hoxe en día, a parte da sanidade pública que nos preocupa moitísimo e de saúde, que como dicía antes, é o pexón. Insisto, o obxectivo deste goberno antes de finalizar este 2020 traer o pexón para a súa aprobación provisional ao pleno. Aí lles convocaremos e desde logo espero que se aprobe por unanimidade de todos os grupos políticos deste pleno, dado o interés que teñen e dado que había de solucionar determinados problemas, creo que aí vamos a dar todos un claro exemplo a todos os veciños e veciñas e conxuntamente e unanimemente aprobaremos este documento históricamente tan demandado por todos os veciños e veciñas do Grove. Creo que demos resposta ás preguntas, tomamos nota dos rogos, cousa que agradecemos, se máis temas que tratar, e cumprindo o estado de alarma, levantamos a sesión. Moitas gracias.